Moi boas, benvidas e benvidos a outro directo máis Orgullo Galego, o primeiro do ano 2024. Antes de nada, darvos o feliz ano novo a todas e a todas, que xa vexo que estades aí entrando. E nada, comezamos un ano novo máis, con directos. Ademais, son directos que xa van chegar aos 100, xa vamos a pasar do 100 de directos e que estamos xa programando moitísimos para este ano que acaba de entrar, non? Como sempre digo, todas as conversas que facemos no Twitch están subidas tanto na nosa canle de YouTube como tamén no iVoox en formato podcast e tamén vamos subindo o Spotify. Entón, ali tedes todo subido, pois, por si queredes botarlle un vistazo a algúns, que seguro que non vistes todos, hai moitísimo para ver e queredes, bueno, pois, ver un pouco o que facemos. Tamén estamos aí traballando xa para unhas pequenas xornadas en Troido, que serían xa nosas terceiras xornadas en Troido, pero, mentres preparamos isto, comezamos o directo número 1 deste 2024 cun artista que seguro que coñecedes todas e todos vos, e se non coñecedes, hoxe tedes a oportunidade de coñecela. Ela é MJ Pérez, seguro que estou convencido que coñecedes xa non só polas redes sociais, senón tamén pois, polos escenarios e por todo o traballo que leva facendo no campo da música galega ao longo destes últimos 10 anos, e con ela vamos a conversar hoxe. Di por aí o neto de aquí que gracias por ternos este artistazo con maiúsculas, e me xote moito. Nada, graciñas a vos, eu a verdade que xa tiña ganas de traela, o que pasa que, bueno, ao final, por unhas cousas e por outras, como eu vou intentando centrar un pouco, pois, tamén cuestións temáticas, pois en novembro todo o tema de defuntos, en decembro o Nadal, tivemos aí neste último directo a Mimi, que é un directo que funcionou moi ben e que estaba a ver moitísima xente fora del. E, bueno, como vamos así, pois, sempre programando, pois, foise deixando, pero, bueno, é o primeiro que vamos a ter este ano, entón, como xa teño por aquí debaixo, voulle dar paso e vamos a comezar a conversa. Ola, moi boas. Escóitaseme ben? Hola, perfectamente, eu tamén te Perfecto. escoito ben. Ti a min tamén, non? Si, eu a ti tamén.
Pois nada, darche a benvida a estas conversas. Teño que botar os cálculos, non sei se será xa a conversa número 100, porque levo dicindo como 10 directos que é a conversa número 100, pero non sei se o é. Teño que botar contas, pero nada, o que comentaba antes, xa levaba, pois, mínimo dende o comezo do ano pasado, querendo que viñeras por aquí, pero ao final foise alongando e ao final tocouche estrear este 2024. É que moitas cousas das que falar, hai que ir ordenando todo, entón, pois mira, pero bueno, inauguramos o ano, que non está nada mal, Sí, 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 pois sí, un ano do que xa falaremos ao longo da conversa do que ves cargada con cousas para contarnos hoxe, non? Sí, veño cargada con moitas novidades. Moi Rincón de Nadiel aí, moi boas, que tal? Moi boas. Eh, e ademais el que fai aí un traballazo entrevistando a bandas en música, un traballazo enorme. Eu, claro, no meu caso diversifico un pouco máis, pero el fai un traballazo enorme e ademais está dando a coñecer a moitísimas bandas por un formato que é o Twitch que é moi necesario. Eu creo que Chelín, Daniel, que o deixabas, non? Non sei como quedou aí a cousa, xa nos contarás. Pero bueno, que ten a hostia de entrevistas, porque aparte o bo desto é que se poden ver logo fora Claro, do directo. a min acontéceme moitas veces que hai conversas moi interesantes que non as podo ver en directo, pero que as escoito en formato podcast ou as vexo despois en YouTube, Sí, entón é maravilloso nese aspecto, xenial. sí, sí, ademais no seu caso que con bandas así pois un pouco máis cativas, que eso sí que se agradece moito para É poder que darlle a unha clave é esa, oportunidade. de non só falar sempre dos mesmos, e dar esa visibilidade, pois, a xente que agora mesmo ninguén lle está dando voz. Totalmente de acordo. E moi boas, Lavadón, que está por aí tamén, este rapaz, eu coñecino o ano foi no 2023, penso, a Sí. comezos, vendo os seus vídeos reaccionando á música en galego, vídeos super guais, ao final engancheime. Teño que dicir que só lles miraba os vídeos que facía sobre grupos aquí, é un rapaz de Valencia, engancheime esos vídeos e, joa, tamén está facendo unha labor de divulgación enorme. E nada, para quen nos está vendo ou para quen nos estea vendo xa fora do directo, primeiramente, pois, quen é Mesota Pérez? Pois é unha rapaza que sempre digo que son de Arzúa, porque realmente son de Arzúa, pero bueno, son metade galega e metade portuguesa, porque é así, por parte de nai, e síntome tan de aquí como de alá, pero vamos, que son de Arzúa de toda a vida, e que, pois basicamente non hai nada espectacular así, que me defina, simplemente unha persoa que sempre tivo moita paixón por moitas cousas, pero por unha en particular que é a música, e nunca todo o que fixo en relación, estou así falando en terceira persona de min, todo o que fixen en relación da música nunca foi cunha pretensión, sabes? O sea, simplemente me Mm, fun deixando levar e sempre, por iso sempre digo que eu son unha artista de camiño imperfecto, sabes? O sea, fun facendo as cousas como podía, co que tiña, co que ía facendo, e nunca tiña unha pretensión, nin nunca tiven nada detrás mm, que me arranxase a vida ou que me obviamente tiven xente que me axudou, tiven músicos, tiven xente que me alentou, pero iso de non, pois que ás veces, pois hai produtoras ou hai así que, pois acollen a artistas e impulsan a súa carreira, pois non foi o meu caso, no meu caso a produtora son eu, realmente. Quero decir, ti fase todo a vez un pouco. Sí, porque, debo dicir que eu, con todo o que sempre digo e moitas veces digo: "Jo, que difícil é, non, cando eres independiente fas todo ti", pero aínda así digo: "Buah, eu calo a boca porque eu teño sorte", Mm, porque eu teño xa ese espírito de claro. que sempre me gustou a produción, estudei audiovisual, especialiceime en produción, entón queiras que non, a nivel profesional, eu teño eses coñecementos e esa Claro. bagaxe,
pero os artistas que igual, pois eu que sei, non saben lidar coa montaxe de vídeos, coa montaxe de fotos, sabes? É dicir, aínda estás todavía peor, máis pasos para atrás, entón nese Claro. aspecto non me non me queixo. E cústache o saber facer tantas cousas ese proceso, non? Cústache se tiveras que delegar niso? Eh, a ver, cústame ás veces por 2 cousas, porque hai cousas que ti sabes moi ben como as queres e sabes que as podes Claro, facer así. Entón, ás veces é como o rollo de sei que iso vou delegar, vou perder tempo, vou tal, vou cual. Que pasa? Tamén ás veces o delegar non é tanto unha cuestión de o que eu quero, sino unha cuestión de cartos, non? É dicir, claro, claro. se o Sí, fago sí, sí, eu, sí. explótome a Sí, min mesma, invirto esas horas que o tempo tamén ten un sí, valor económico, por dicilo de algunha maneira, explótome a min mesma e acabo facendo. Que pasa? Que ao final ti eres unha persona sola e isto que comentas vai moi enmarcado co momento no que estou agora, que claro. estou nun momento de cambio no que se me xuntan moitas cousas e aínda outro día pois comeume bastante a ansiedade, pois porque ao final unha fai o que pode e o reloxo pa min ten as mesmas horas que para o resto do mundo, entón Claro, noto, claro. sabes, esa sensación de que chegas tarde a todos lados, Sí, sabes, sí, de que sí, sí. esa é a sensación que teño mesmamente ahora quero pechar un par de bolos para iniciar a xira e claro, xa Sí, todo o mundo pechou todo, xa onde vai que a xente claro, ten salas pechadas e así, eu estou ahora a ver que arrepaño a sí. última hora e E que é imposible, o sea, e iso que a min tamén me contaron grupos que no seu momento pechabas as cousas en abril, maio, digo de cara ao verán, é pero que que agora xa se está pechando a finais do ano anterior, é unha a pasada eso. finais, e por eso, é dicir, para min, e tamén me gusta compartir isto co público, porque hai xente que máis ou menos sabe isto, pero hai xente que non o sabe nin o ten por que saber, porque ao final son cousas do sector, non, internas do sector. E é que, claro, é esa sensación de que traballas, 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 pero chegas tarde a todo. O single que vou Claro, sacar este mes, eu xa o quería ter sacado a finais do ano pasado. E por que non o saquei? Pois porque é que non podes, sabes, é dicir, se lle queres facer un videoclip, eu estaba grabando o videoclip en novembro, xa non me acordo onde, claro, si, en novembro, entón é como o rollo de non chegas, o sea, non dá vida. eu son moi autoexixente comigo mesma e así, pero chega un punto no que dis ti, teño que ter un pouco máis de paciencia e dicir, mira, se non é hoxe, é mañá, e ter paciencia contigo mesma, porque é dicir, non é abrazar a miseria, pero saber, Sí, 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 a realidade tes que asumir a túa realidade e partir dende aí, non podes pretender, é dicir, ti non podes pretender na carreira, estar á altura dunha persona, pois que igual que eu que sei, se ese corredor se alimenta ben, ten as mellores zapatillas, ten un equipo detrás, non vai correr igual que un que igual claro, claro, ven sí, mal sí, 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 alimentado, sí, as zapatillas rotas. sí. É un pouco así, ao final é isto unha carreira, non? Sí, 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 sí. E tamén quería preguntarche, pois, como surdiu, digamos, por unha parte, o teu interese pola música, máis que da música en xeral, que ao final todos temos maior ou menor interese dela, non? Senón, digamos, na túa faceta máis profesional, e como surdiu tamén, pois, ese proxecto chamado MJ Pérez, non? Pois mira, realmente eu sempre notaba que tiña como si ben, por exemplo, a min sempre me gustou o fútbol, non, e xogaba ao fútbol e estas cousas, era como esa paixón que dis ti. De aquí non pasa por 2 motivos. Unha, Sí, porque non son eu aquí Alexia Putellas, punto número 1, e tamén porque eu pertenzo a esa xeración que víamos como unha utopía que unha muller se poidera dedicar, de forma profesional a tal cousa, non? Entón, era un pouco esa sí, pero aínda que me pillara noutra altura tampouco ia ser, Pero era como iso, pero tamén eu notaba que me tiraba moito todo o que é o lado creativo, non? Sempre me gustaba imaxinar cousas e así, algo que parece ahora unha parvada, porque casi todo o mundo temos un teléfono ao noso alcance, podemos gravar, podes montar vídeos en TikTok e ves que a xente é moi creativa, etcétera. sí, Daquela é que non había nada, o sea, tiñas que ter un ordenador, un programa, sí, tal, para contar as túas propias historias.
historias. E eu xa vía que na adolescencia eu collía o Movie Maker e collía fotos e xa montaba xa historias, e así gustábame moito ese rollo. Entón xa vía que a cabra tiraba ao monte nunha Sí. faceta que era audiovisual, pero a música tamén me tiraba, sempre estive moi rodeada de música no meu ámbito familiar, as miñas avoas cantaban e cantaban moi ben, cos recursos e cas cousas que se facían na época, de xeito amateur, co que se facía tanto a miña avoa por parte paterna como a por parte materna, tamén a familia materna Mm. portuguesa, a que máis a que menos está metida en música, canta, fai cousas, entón xa hai cousas que eu creo que hai cousas que si de algunha forma che veñen dadas, non? Sí, Que son sí, sí, xenéticas, sí. que veñen no sangue. Entón eu tiña esa predisposición, pero non me metín a estudar música. Entón, claro, eu dicía: "No, eu non sei disto". E foi na adolescencia cando comecei de xeito amateur e autodidacta a tocar a guitarra, que sí, jaja, jeje, pero ao pouco estaba facendo as primeiras cancións. E vale que comecei moi de broma e eu son moi bromista e gústame moito a retranca e así, entón empezaba pois con tonterías absolutas, pero pois empecei xa a facer cousas máis en serio, pero eu dicía isto eu pa min, pa expresarme e punto. E realmente MJ naceu cando se me deu por empezar a compartilo en internet e que vía que as cousas empezaban a Mm. rular. É dicir, había xente que escoitaba iso e había xente que me chamaba para cantar. Entón eu dicía: "Ei, que me chaman para ir a dar un concerto, que isto vai en serio". É dicir, que eu tardei en tomalo en serio porque eu dicía: "Eu pa onde vou?". Sabes, sempre tamén che digo, é moi Sí, síndrome da impostora, eu dicía: "Eu pa onde vou? Quen son eu? Quen vai sí, querer sí, sí. tocar comigo?". Se eu Xa, era a xa, primeira en dicirme: "Si eu non, si eu non, si eu non", sabes? xa. Entón tardei un pouco en tomalo en serio e naceu un pouco de azar. De feito, o nome artístico é cero artístico. MJ Pérez podría ser rapeira, podería ser DJ, pero non cantautora ou solista ou así, Sí, e sí, foi sí. porque era o alcume que eu tiña, que todo o mundo me dicía MJ, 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 eu, pois ponme aí MJ, pero MJ que máis? Porque MJ pode ser moitas cousas, eu, pois MJ Pérez, que é o meu primeiro apelido, e quedou así, quedou Bueno, así. pero e agora é o normal, artístico. Sí, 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 é artístico e, Sí, bueno, sí. é o que é, agora xa está. Hai xente que me di: "Si, ten o seu rollo, yeah". Eu, vale, xa Ah, está. e ademais que alguén que o lea pode sorprenderlle que logo pois ti és cantautora. Sí, sí, no, e de feito tamén sorprenden moitas cousas, porque ás veces hai xente que te ve nunha imaxe, ou si, sobre todo antes, cando máis nos inicios, non, que non había tanto material por aí rulando, Sí, e había menos redes sociais e esas cousas, que había xente que me dicía: "Ah, eu víxote na foto así, tan tal, e despois no escenario así con tanta garra", entón, sí, sí, sabes, sí, había sí. cousas que lles chocaban. Sí, a min que comentabas antes é que agora que o de ser autoexixente, non? E que agora ves no TikTok hai moitas cousas que a xente ten moitísima creatividade. A ti a Sí. vez non che pasa, a min pásame polo menos, meterche moita presión de dis mi mai, eu igual é que non estou facendo o correcto e teño que mellorar e teño que, o sea, non o correcto, pero dicir, teño que mellorar e non, é como que a vez indirectamente hai como unha presión moi grande alrededor de todas estas cousas, non? De autoexixirse moito. Sí, e eu creo que o difícil aquí é chegar a un equilibrio con nós mesmos. Obviamente temos que ter sempre esa como ese fervello interior, non, que che está dicindo: "Non te estanques, Sí, avanza, sigue mellorando", tal, non sei que, pero tamén é perigoso, obviamente hai que mirar ao mundo, estar sempre atento ao mundo para inspirarse, para ver que é o que sucede, etcétera, etcétera. Pero tamén caemos no perigo de facer todos o mesmo. Porque ves claro. que unha ou dúas persoas, de repente empeza a crearse unha tendencia ou non hai máis que ver como se comporta TikTok. Hai unha tendencia e todo o mundo fai esa Sí, fai tendencia. eso, Non, sí. entón funciona así, se realmente sí, hai creatividade e tamén hai moita falta de creatividade, hai como a mistura tal. Sí, Entón, sí. creo que o difícil é chegar ao equilibrio contigo mesmo de dicir:
vale, vou ser autoexixente, vou tal, pero isto non pode ser que me este provocando unha frustración eterna, porque Claro, eu claro, mesmamente, para mostra un botón, eu estaba preparando con toda a ilusión do mundo o meu disco A Luz Prendida, era un punto de inflexión, era o primeiro disco de estudio, puramente de estudio, con máis músicos, máis serio, máis tal, máis cual. Levoume moito traballo, houbo tamén problemas no proceso, e despois de sacar adiante todo iso cos seus, como se di, sorrisos e lágrimas, despois de todo iso, eu presento, ademais, na Festa do Queixo, que a que persoa de Arzúa non lle fai a ilusión presentar un disco na Festa xa, do Queixo, non? xa, E claro, a semana seguinte estábamos todos na casa encerrados por pandemia. E claro, ver que saes un pouco do proceso de pandemia e que che din: "No, é que o teu disco xa caducou". Xa caducou e eu: claro, "Guau, pero é que non o puiden rular". Entón eu levei 3 claro, últimos anos estiven loitando contra a corrente de dicir: "Eu quero seguir loitando, por isto". Pero claro, claro, é que eu dime conta, o disco non funcionou, as cousas como son. É dicir, hai xente que sí, que conectou con el e tal, pero non funcionou e un dos motivos é porque todo se descadrou, sabes? Entón, xa cando empezas a chegarlle a xente xa está noutra onda e incluso ti como artista estás noutra onda, estás cantando cousas que tiñas que estar cantando hai un ano ou 2 e, sabes, o sea, claro, empezas a misturar todo. Que pasa? Que fas? Sabes? Porque eu aí caín nun pozo bastante grande de frustración. Sabemos que, é dicir, sabes perfectamente que a pandemia nos golpeou absolutamente a todos, sobre sí, todo psicoloxicamente, que o que ujú, máis o que menos empezamos a darnos conta de que habían cousas sí, aquí sí, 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 que sí, non estaban ben e simplemente a pandemia foi o que nos parou e nos fixo un pouco revolvernos por sí, dentro. E a min fíxomo tanto a nivel personal como a nivel artístico. E ao nivel artístico cheguei a un punto de frustración tan grande que a nada estiven de deixalo absolutamente todo porque, sobre todo cando ti perdes a ilusión, se ti claro, perdes a ilusión, quen vai tirar do carro? claro, Sabes? claro, Cando é un carro claro, que se o analizas, non ten sentido tirar del. É que non sí, ten sí, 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 sentido, sí, porque eu analizo "Ostra, persona autónoma, tal, non sei que", eu ás veces sí, penso: "Cos cartos que gasto na música, si xunto eses xa, cartos todos, xa tiña igual", sabes, sí, comprado sí, algo, sabes, si non é ou si que non é sí. suficiente castigo ser autónoma, Claro, claro, é que eu doume e dis ti: "Guau, é que cantas decisións eu non tomei pola mm, música", sabes? De dicir, tomo esta decisión para seguir coa música, tomo esta decisión para seguir coa música. E ao final claro, átaste e ao final, descartas outros camiños para seguir tirando de algo que é unha ilusión, sabes? E claro, dis claro, ti: "Que estou sí, sí, facendo?", sí, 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 sabes? E sí, despois sí, ves que o ritmo, sobre todo o ritmo que siguen as xeracións novas, é un ritmo bestial. E ti mm, veste, cando uns con 20 están facendo cousas chulísimas, superben producidas, con apoio detrás dunha infraestrutura guai, que é que te moven guai, que te poñen onde te teñen que poñer, que te axudan a moverte, pois, pois, eu que sei, en contacto cunha discográfica para que che xestione eso, sobre todo, que faga unha promoción guai do que estás facendo para chegar ao sí, público, e ves que os que andamos xa nos 30 estás a traballar en un millón de cousas para seguir adiante como xa, autónomo xa, e ao mesmo xa. tempo sigues producindo e chegando tarde a todo, sabes? Entón, Sí, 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 tío, sí. é a vida. E non te podes permitir moitas veces, tería que ser así, terías que poder permitirte iso, non? De que igual a nivel psicolóxico non das máis, non podes, necesitas un descanso, pero claro, no mundo do autónomo pasa eso, si como te tomes un descanso de, non sei, 5 meses, adiós moi buenas. Non podes, é que non Non podes. podes, non podes. Non podes, e eu teño compañeiros ou compañeiras pois nos seus respectivos eidos, artísticos da cultura e así, que igual están psicoloxicamente que necesitan unha pausa, pero é o seu medio de vida e é Claro, un rollo que dis ti: "É que eu non podo parar", e hai unha cousa que ás veces a xente costalle entender, que é, eh eu falo de traballo cara ao público, pero bueno, cando ti estás na barra dun bar tamén estás traballando cara ao público, entón tamén xa, te tes que xa, enfrentar a xente, pero, por exemplo, cando ti estás nunha oficina, pois facendo administración, pois igual estás mal, e non deixas de estar mal, pero claro, se ti estás mal
e aínda por riba tes que salir a un escenario, sorrir, e Fu, cantar, e dar o mellor de ti, sí, e tal, sí, sí, sí. eh, E igual non te podes coller unha baixa de 3 meses, porque, claro, eses 3 meses tú sabes como autónoma, sigues pagando, pero non ingresas. Entón, tes claro. que, nese caso, sair ao escenario e aparentar que todo está ben, pero non todo está ben. Sí, E, é dicir, é unha mezcla de cousas, porque de feito a min tamén pasado, pois de repente enfermar, e moitas veces enfermar precisamente da man da ansiedade, sabes? claro, Que claro, chega un punto no que non podes máis e non podes facer ti todo solo e faiseche bola todo e tal. E aínda me causaba máis ansiedade de pensar: "Que fago cas cousas?", porque ademais non é como outro tipo de traballo que ti dis: "Estou mal, pido unha baixa e tal", non, aquí é sí, rollo sí, de: sí, sí, "Teño que avisar a 1000 personas", sabes, eu tomo a min o máis difícil é tomar a decisión, sabes, de que fago? Vou a tal sitio ou non vou? Estou suficiente mal ou estou un poquiño ben para poder coller o coche e ir ata Braga? Sabes, o claro, sea, cousas así que me pasaron este ano de que fago? Porque e ese momento no que non tomas a decisión, é como o rollo de a min casi me causa máis ansiedade o teño que tomar a decisión xa, porque unha vez tomas a decisión igual estás super triste de tiven que cancelar isto, estás super sí, triste, pero xa administras, pero aínda así é unha putada, porque ti estás enferma, pero tens que estar chamando a fulano e dicíndolle: "Isto non vai claro, para adiante, isto non sei que, isto tal". sí, sí, Eh, sí, Ostra, ás veces, sabes, é dicir, ás veces creo que non, o sea, obviamente todos temos problemas e temos movidas, pero sí que me interesa ás veces que o público teña coñecemento das movidas que hai detrás do mundo artístico para sí. que saiban que non dista No, tanto en absoluto do mundo real, do sí. mundo real. Sí, Sí, sí. sí, sí, sí. E logo, tamén ti, fixeches hai, que ser, hai 2 semanas ou así, non? Un vídeo valoración do 2023, non? Ou unha especie de vídeo resumo, digamos, non? Sí. E eu quería preguntarche, pois, como valoras o 2023 a nivel artístico? Que valoración fas? Para min, mira, para min 2023 é unha mistura de emocións, porque empecé o ano moi mal, empecé o ano, que era 2023 foi o meu 10º aniversario. Entón lembro de reunirme, pois, con Toxo Verde, que son os que me levan agora, os que a produtora ca que traballo, lembrome de reunirme con eles e dicirme: "Que, MJ, queres facer algo especial en 2023?" E eu así, dicindo: "É que non sei que vou facer da miña vida, é que igual deixo, é que igual", sabes, eu estaba nese momento que eu dicía: "É que apetéceme facer calqueira cousa menos celebrar o meu aniversario". E é triste, tío, porque 10 anos, Claro, de carreira que é non o dicir, pode decir calquera, eh? e non o podo dicir calquera, ademais que ao longo destes 10 anos, fun vendo o que xa escribín hai tempo nunha canción que se chama Canción de Guerra, que é: "Uns veñen, outros van e nós seguimos aquí dando guerra", sabes? Porque, é dicir, sobre todo no mundo artístico, é moi fácil, sobre todo, pois, cando eres nova, cando estás noutro momento da vida, cando tal, pois embriagarte con este rollo de que guai, dar bolos, tal, non sei que. Despois a vida vaise complicando e tes que No, tomar decisións. Entón, por eso, vemos que hai moito esta tendencia de grupos que comezan, están aí 2, 3, 4, 5 anos e desaparecen. Tamén porque é difícil, é dicir, sobre todo cando son bandas, pois cada un ten o seu momento vital, o sea, claro. é moi jodido seguir, o sea, tirar para adiante con algo así. Entón, claro, vas vendo eso e dis ti: "Buah, 10 anos, tío", que miras para atrás e Sí, dis sí, ti: é "Uf". moito, eh? É moito e entón, claro, eu estaba a modo de non me apetece celebrar nada, porque creo que non teño nada que celebrar, o sea, eu xa estaba neste plan, entón empecé así, despois, o sea, ademais, mundo autónomo, eu os 3 primeiros meses do ano fixen balance, eu estaba perdendo cartos, o sea, eu estaba traballando e perdendo cartos, entre outras Xa, cousas, porque dende novembro ata abril máis ou menos, non tiven ningún bolo, tío, e non sabes hasta que punto non ter un bolo de vez en cando che pode trastocar a economía a unha persona sí, como sí, a sí. min, sabes? Entón eu víame como nunha hecatombe de perdas, tal, non sei que, e eu esbourei, pero tamén despois maio empezou a aparecer a luz, viñeron máis concertos, tal, tamén eu estaba en crise creativa porque tiña claro
que como que había un ciclo que se cumplira con este disco A Luz Prendida e así, e que eu tiña que facer algo, pero non era quen, non tiña claro, dicía eu, igual é o momento de despedirse ou igual é o momento de seguir, o sea, non sabía que facer. E dende que saquei o disco en 2020, eu non deixei de traballar, pero non volvín sacar un disco. E parece, é dicir, a veces a industria e o público, eu digo, non sei que queredes, é que non sei que queredes, porque non podemos estar sacando un disco cada ano, é imposible, a non ser que sexas 3 ou 4 Sí, nomes que teñen unha infraestructura detrás que flipas, e non é por falta de ideas. E entón eu o que fixen, dende aquela estiven sacando singles, porque tamén a nivel creativo o corpo pedíame poñer moita máis enerxía nunha única canción e eu explorar certas cousas como artista, sabes? Entón por iso escollín ese camiño e fun indo single a single. E despois mm, proxectos que se meteron polo medio como o de Inés de Castro, que despois se queres falamos, sí, e outras cousas, e algunha cousa que aínda non saliu, que está por aí secuestrada nalgún despacho, esperando sí, a que sí, saia sí, estas cousas que pasan. Entón, claro, eu non deixei de traballar, pero ao mesmo tempo a ollos do público dá a sensación de que non estás facendo claro. nada, sabes? Porque Por parece que temos sí. que estar facendo ruido todo o tempo con Todo, todo, sí. Si non fas sabes? 200 concertos ao ano e sacas un disco cada ano mínimo, xa parece que non fas, porque ademais ti no teu caso xa non é só o artista, quero dicir, no escenario, tamén és produtora audiovisual e tes Sí, o teu campo de traballo aí tamén. claro, eu teño clientes que se non fora polos clientes eu estaba morrendo de fame, porque o mundo artístico é así, sabes? O sea, eu teño clientes, teño tal, e traballo en máis cousas que se me presentan porque ao final eso, non dixo de son comunicadora, son produtora e tamén me fai ilusión e me apetece traballar noutras cousas e non ser simplemente MJ Pérez. Si MJ Pérez fora Claro, unha empresa que me dera de comer a min e a unhas cantas claro, persoas máis, veña claro, fiesta, pero non é o claro. caso, Si non. facturara 100.000 euros ao mes sería outra cousa, claro, Entón, claro, pero nós, eu ás veces é o que lle digo aos músicos é así, eu non quero petalo, pero non me importaría ser un, claro, sabes, un, como se di, un caixeiro automático expendedor de sí, billetes, sabes, chegar un día e facer fiu, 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 sabes, así, pero sí, non, o sea, eu non me quero enriquecer, pero sí que me gustaría xerar cartos, sabes, claro, para traballar con máis que xa o facemos a moi pequena escala, moi sí. pobremente, pero xa o facemos, sabes? Non me, eso é o de non me importaría non petalo, pero non me importaría petalo. Claro, sí, bueno, sí e non, é que eu tiñolle moito respeto a eso, Pero tiña bueno, mentalidade pobre. pero mismamente nun ti cando das un concerto, detrás ese concerto, toda a xente que hai alrededor de ti, moita xente que se nun festival que monta o escenario, o equipo de Claro, son, sí, sí. a xente mismo da barra que está servindo de beber para que che vai a ver, o sea, digamos que hai un circuito arredor enorme de moita xente. Hai un circuito e é indispensable e de feito, pois unha persona que sí, que sempre dou as gracias nos concertos, pero da que falo pouco falo po moito que merece que fale del, que é, por exemplo, Miguel Iglesias, que é o meu técnico de son, que moitas veces o chamo, rollo, pois por xestionar datas e así, e igual estamos unha hora ao teléfono, sabes? A ver, Claro, tamén porque, jobar, somos 2 persoas que igual tratamos varios temas e temos moita conversa, pero joa, o ben que se porta o sea, o moito que me axuda a nivel de, sabes, e somos 2 persoas que estamos traballando, sabes? El ten o seu traballo, el cobra o seu tal e eu teño o meu, pero eu sei ver cando unha persona máis alá de si é unha relación laboral, pero ves cando unha persoa se porta ben contigo, sabes? E te está apoiando e está, sabes? É dicir, e os músicos tamén, porque ao final son solista, vale, son solista e os meus músicos realmente, o sea, se o pensas, non me deben nada, o sea, claro. a ver, quero decir, Sí, sí, enténdase sí, isto sí. entre aspas, pero por que a xente ás veces se involucra máis ou dá máis? Pois será porque aí atopan algo que vale a pena, e eu iso agradezo moito, porque realmente Claro, non me deben nada, é dicir, non é o seu proxecto, non é o seu proxecto, pero sí que eu quero que a xente se sinta parte do proxecto, sabes? Pero ao claro, final a que pon o nome e tal son eu, pero pa ben e pa mal tamén, sabes? Pero é sí, dicir, que importante, que fago eu? Eu podo cantar sola, pero se eu quero cantar cos músicos, obviamente ten que haber aí un grupo de persoas dispostas a, pois, todo o que fai falta para chegar ata aí, sabes? sí, E sí, sí, aínda sí. que, jová, nós daremos poucos concertos, pero
dámolos dignamente, sabes? Eu a nivel Sí, laboral así non me ando con caralladas, sabes? Prefiro ás veces sí, quedar sí, en sí, sí, casa que tamén aí temos moita culpa os músicos de ás veces, pues, aceptamos todo, aceptamos xa, calqueira cousa con tal de entrar nun cartaz, claro, sabes? E claro, despois, ai, é que non me pagan, é que non tal. Bueno, pois igual somos os primeiros que temos que facer por xa, cambiar cousas. Pero bueno, volvendo ao rollo, o que me dicías de 2023 é que basicamente foi un ano no que eu tomei a decisión, pois, de que me tiña que despedir da luz prendida, que vin a nivel creativo máis claro que quería facer este ano, que era, ahora sí, quero celebrar o meu 10º aniversario, que afrontei con máis ilusión as cousiñas novas nas que xa levo tempo traballando, pero que só van a ver a luz este ano, e que decidín darlle unha última oportunidade a MJ. Como última oportunidade refírome a todo o que vou lanzar novo este ano, nova xira, novo mm, directo, novo todo, a ver que tal van as cousas e en función deso eu tomarei unha decisión. Non quere dicir que eu diga, se eu decido, acabar co proxecto non quere dicir que eu vaia desaparecer para sempre, pero igual sí que me quito do que é o circuito de directos e todo o tema así, serei unha persona que cando me apeteza, me sobren os cartos, pois sí. igual publique unha canción, sabes? Pero ao final chega un momento na vida, ás veces, sabes, que tes que tomar esa decisión porque non podes estar sempre Xa, xa, xogando a jaja, jaja, a ver xa, aquí que xa, pasa, xa, xa, sabes? xa. Sí, sí, sí. E levas eso, o 10º aniversario, 10 anos, nestes 10 anos, se non me equivoco, son 4 discos e 3 singles, non? Entón, quero dicir, eh, Máis sin, a de single máis, xa perdín a conta, o sea, ti pero ahora entras no sí, sí, e e colaboracións, sí. Bueno, e 4 discos, é que o primeiro foi autogravado. Os 2 primeiros bueno, pero están é un en disco Bandcamp. tamén, Sí, é un di pa min é un disco tamén. Ao final hai cancións que eu sigo claro, cantando no directo, como é a de claro. Sempre, por exemplo, ou a de Ninguén. Sí. E como ves que a evolución nestes 10 anos, coa perspectiva dos anos, como ves aí cada, digamos, cada proxecto que pariches, por dicir de algún xeito, non? Como ves, así en liñas xerais, pois, a evolución, non? Porque xa te 10 anos para un artista é moito para poder ter unha perspectiva. Eu creo que, mira, a mellor forma de ver a miña evolución vai ser precisamente o single que vou sacar, o día 19. A xente, sobre todo que me coñece dende o inicio dos tempos, van ver, a eses 10 anos de MJ plasmados nesa canción. A que me refiro? Eu son unha persona que empezou guitarra e voz porque era o que tiña, e tampouco me plantexaba, os 2 primeiros discos son guitarra e voz, porque non me plantexaba eu gravar con banda. Primeiro porque non a tiña, porque non coñecía a xente, sabes? É dicir, non tiña medios, non coñecía a xente suficiente, non tiña cartos tampouco para ir a un estudio. De feito, o meu primeiro disco Cassandra gañeino o sea, graveino gracias a que gañara o concurso da Deputación, bueno, gañara, quedara segunda, pero gañara un premio no concurso da Deputación que ahora se chaman premios NARF. Entón, foi Mm, gracias a iso que eu tiven por primeira vez cartos para decir vamos gravar isto xa con máis músicos e sí, un pouquiño mellor. Entón, eu empecé guitarra e voz porque era o que eu era e era o que eu tiña. E eu, por exemplo, daquela, pois había cousas que eu agora digo: "Buah, eu agora non teño esa frescura", pero tamén son cousas que son imperfectas, non? Pois eu era incapaz de gravar con claca, facía un pouco o que me daba gana, acababa as cancións daquela maneira, pero tamén nos directos, aínda estando sola co público, conectaba dunha forma especial porque eles vían, a rapaciñas, esa frescura e que algo atopaban aí. Non, algo atopaban aí, mm. algo lles transmitía. E claro, co tempo vaste profesionalizando e por un lado eso está moi guai, pero por outro tamén, creo que apareceu aí un couso por Sí, sí, está isto ben. é o meu ordenador, non vos asustéis. Vale, estaba dicindo eu que se me colou aquí. Pois, no, sí, son eu. Que eu digo que co tempo vaste profesionalizando e tamén é un pouco unha espiral das veces, sabes, de perdes frescura, porque estás pensando Xa, só nas cousas técnicas, en ser mellor, en que pensarán, tal, sí, eu agora o que fixen foi un pouco regresar á miña esencia,
pero con toda a aprendizaxe do camiño. É dicir, con un aire completamente renovado, bebendo da actualidade, pero, por exemplo, este single é moi pop rock, entón volvo ao pop rock, pero fusiono coa actualidade, pero fusiono con sons, pero fusiono con xogar, pero fusiono, sabes? Entón intento é, como dicilo, a MJ actual é, o resultado da aprendizaxe, non? De 10 anos de camiño. Sí, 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 sí. Din por aquí, María, ti tes que seguir aí, eres moi necesaria. E din por aquí, o ordenato da María automotiva, está ben programado. Pois sí, sí, sí. Eh, e, e sobre o que estás comentando, que é moi interesante, eu tamén quería preguntarche, porque xa o citaches antes, que a ti, lóxicamente, uneche a Portugal a familia, non? Pero máis alá da familia, que vínculo, bueno, incluído tamén a familia, quer dizer, que vínculo tes ti a nivel persoal eso con Portugal, que vínculo, que eso, non? Como te sintes unida a Portugal, de algún xeito? Eu o rollo é que, sabes, pa min é casa, pero é Claro. casa cando chego alí e é casa cando estou aquí, sabes? Entón, Mm, é como que non son dali nin son daqui e son dos 2 sitios a un tempo, sabes? sí, Sabes, é que pa min, é dicir, sí que é verdad que eu non fun criada en Portugal rollo vivín non sei cantos anos alí. No, eu ía sí. certas alturas do ano un tempo, pero ao final o Mm, sea, eu empecé a falar de feito a lingua, non sei como empecei a ver, obviamente temos unha conexión moi grande, pero cando eu de repente me vía falando portugués, con sotaque portugués ca familia e así, sí, non son consciente deso, sabes? É dicir, é cando o mamas dende pequena e así, claro. e jova, ese Como quen vai aquí igual a Ourense en Nadal a casa dos avós ou a Lugo sí, ou sí. noutras datas, non? Pois ti era ali. E ese rollo de que, por exemplo, nós pasamos o Nadal en Portugal, entón Claro. como sabes, ese todas os costumes que hai, todos é como o rollo de, sabes, dis ti: "Que guai", Ese cocido que subiches que vira é unha foto daquelas tamén. Sí, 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 sí. sí. E claro, entón supoño que ti síntelo como quen din que ao final que sempre dicimos nós que a fronteira é ficticia e que o miño máis alá, polo menos ata Coimbra, sempre decimos que é todo o mismo, pero ti de algún xeito sintes esa distancia cando non estás alí. Sí, porque eu teño como a sensación así interior de que, é como que non hai fronteiras e ao mesmo tempo sí que hai fronteiras, sabes? Porque hai moitas Sí, cousas que, bueno, ben o sabedes, que moitas veces vas a Portugal e dis sí, ti: "Fálame portugués, que che entendo perfectamente, falaslle galego", e el sí. de: españolito", sabes? Entón Vivimos moi de costas uns aos outros, sí, non? eu Cada vez creo que sabes que pasa? Eu por parte de Portugal, pois hai moitas cousas que revisar, aínda que creo que dun tempo cara aquí, polo menos eu detecto que se mellorou bastante en canto a mm, que xa non noto que, o sea, antes falabas de Galiza e así era como de que me estás contando, sí, sabes? Falo da é que hai xente que me dirá: "Iso é mentira, porque non sei que", eu faloche da xente da rúa, non che falo dos 4 amigos que sí, igual son moi convencidos. intelectuais e saben coñecen Galicia, sabes? Sí, Pero sí, tamén ás veces creo que de Galicia pecamos de dar por feito que somos super sí. portugueses, sabes? E despois é así que cando Demitificalo. cando traballas con xente de Portugal ou vas alá xa máis en serio, non a pasar un fin de semana ou tal, levas un par de golpes e dis: "Ui, Sí, igual hai cousas", sabes, que tal. Entón, é dicir, obviamente somos, irmáns totalmente e precisamente por iso creo que é superimportante que haxa, pois, maior facilidade de infraestrutura para que poidamos, pois mesmamente iso, que se
o demo do convoio dunha vez, que poidamos ir máis facilmente a Portugal, que se poidan facer lazos tanto a nivel industrial como a nivel laboral, como a todos os niveis, porque é verdade que o tema lingüístico, por moito que haxa despois tonterías de que eles ás veces din que non sabes, que descoñecen que existe o galego e non sei que é rollo de rápido lle sacas e lle explicas, bueno, espera, vouche explicar aquí que vai a vaina e tal. Jova, eu creo que temos moitos pasos, non, para que aquí se produza como dicilo, un intercambio moito máis real e efectivo, sabes, que é o que eu Sí. boto en falta. Pero para iso tamén é moi importante que nós teñamos esa vontade de, por exemplo, si mañá se programa un grupo portugués aquí, que Claro. vaiamos todos velo, sabes, Claro, esas cousas. porque a nivel cultural, musical, digamos, a nivel musical, tamén vivimos costas, non uns aos outros, creo eu, Sí, vamos, non sei sí, como ves sí. ti. Eu vexo porque só a xente que está, por exemplo, a xente que eu coñezo do que é o ámbito máis musical e que igual están ligados á música tradicional en Portugal e tal, mesmamente o exemplo das Crúa, cas que colaborei así, Sí, sí que hai xente que teñen os ollos que están ca antena moi posta en Galicia, entón sí, coñecen bastante do que se fai en Galicia, pero despois vas á xente da rúa, á xente de a pé, moi pouquiño. descoñecen totalmente, pero ollo, descoñecen totalmente, tal e como descoñecen totalmente moitos proxectos seus, de artistas portugueses que como non son os que saen na radio tolos días, nas radios comerciais, sabes, como hai xente Sí, independente ou que tes que rascar un pouco e non se dá de visibilidade, tamén o descoñecen. Entón, quero dicir que sí. é un problema que eu vexo que é problema interno e externo, Sí, sabes? sí, sí. De feito, xa dende un punto de vista, vamos a dicir, simplemente comercial, ou seja, que a nós é desperdiciar completamente ese mundo da lusofonía que hai aí, porque xa só puramente comercial sería un intercambio xigante, claro, son millóns e millóns de persoas, e no caso de Portugal, eso, está aí ao lado, non? Que podría haber unha circulación de, quero dicir, xa non só de grupos en Portugal que veñan aquí, que haxa un intercambio cultural, senón que vayan logo grupos alá, que podamos facer, ou simplemente, pois, que nos festivais galegos, que eu estou de acordo, a mí encántame, porque ademais de traer grupos, como digo sempre, vascos e cataláns, pois tamén pode haber Claro. algún grupo portugués, non? É que aí está o rollo, porque a ver, eu entendo, despois isto é a pescadilla que se morde a cola, non? Porque ti dis, por que non? Bueno, a cataquilla xa, pero non vamos a estar toda a vida así, sabes? Entón, pois por esa regra de tres, ostra, eu entendo que haxa festis que recurran moito aos mesmos grupos sempre, porque cada vez que o traen, aínda que o traian 4 anos seguidos, vai encher o festival, a nivel económico, ok, pero a nivel cultural pa min é moi pobre porque, Claro, a ver, eu unha cousa, porque aquí, o sea, é dicir, non digo con todo o amor do mundo, porque ás veces parece que cando dis algo que non é precisamente unha alabanza, pois, que xa é para atacar. Non é un ataque, sabes? Eu son unha persoa que, fago quilómetros para ir a concertos, pero igual non vou a un festival, sabes? E non é dicir, sí, bueno, sí, para empezar que gustar. Eu son persona máis de concertos que de festis como público, pero ostra, que si eu teño un verán, eu que sei, 20 festis, con máis ou menos o mesmo cartaz, probablemente vai a un, pero non che vou ir aos claro, 20. Sabes? O claro. sea, un pouquiño de diversidade e tal, sin embargo, pois mesmamente outro día fun a propósito a Porto a ver o concerto de fin de xira da Garota Now e vamos, Sí, non sí, é xa que non me arrepinta, é que arrepentiríame de non ter ido, arrepentiríame sí, de sí, non ter sí. ido, Sí, sí, sabes? pero que ademais o que dis ti, o sea, ahora hai moitos festivais tamén, que logo faláramos eso, pero moitos que son iguais, cambiando 2, 3, Sí, 4 grupos, son iguais, non? Eu moitas veces vexo grupos que os escoito e digo, joa, pois de Portugal temos pois, un grupo que a mí me gusta moito, que é un grupo de punk rock que se chama Albert Fish, que son de Portugal, pois digo, por que non poden traer un deses? Ou claro. os míticos Ratos Seporao, ou quero dicir, hai moitos grupos, non? Que dis ti, joa, e sería de algún xeito tamén
poder eso, trazar esa ponte, non? Que non sexa só, digamos, que un grupo de música tradicional vai alá e outro de música tradicional veña aquí, sino que tamén Claro. outros estilos hace ese intercambio, non? É que sí que noto que ás veces sí que, é dicir, é como que o tradi ten outros camiños, non? E aí sí que Sí, vexo un pouco máis como de lazos e de unión, sí, sabes? E outro tipo de cousas. Entón depende tamén, notase que como no dependendo dos estilos, sí mm, que cambia a cousa, pero que eu creo que deberíamos abrir o abano, eh, de mentalidade, sabes? claro, Porque é verdad que se ti tes un festi de corte máis tradi, pois xeñal, pois podes traer sí, as crúa ou podes traer tal e, sabes, pero mesmamente o boto en falta de que, por exemplo, que non se apostara cando se tiña que apostar, por traer a unha persona como a Garota Now e agora a Garota Now, escalou, que claro, flipas en Portugal hasta o punto de que entre outras cousas gañou o Globo de Ouro, da música portuguesa, creo que era a mellor artista do ano pasado, jova, nominada con Ana Moura, con Carmiño, sabes? E levouno ela, sabes? Detalles así que ahora en Portugal, pois pasou de ser unha artista independiente, que sigue sendo independiente, pero ahora é coñecida en todo o país, é recoñecida. Aquí viramos costas, jiji, jaja, ollo, que sei de xente que a quixo traer para máis cousas, pero aínda así tróuxose para a gala a ritmar hai un par sí, de anos, sí. quero dicir, que tal e como digo que hai xente que non mira, hai xente que sí que mira, sabes? Quero dicir, tal, pero tamén sei de xente que tivo a oportunidade e non, sabes? E nin siquiera quixo nin pensar, sabes? Entón son cousas que digo eu, sin embargo, sí que hai festivais como o Sinsal, que trouxo a Ana Lúa Caiano, que é unha artista que ahora mismo está petando bastante. Vale que encaixaba moito no festi e así, pero tamén denota que nese festi hai, ollos abertos e orellas abertas a, artistas de outros países, que non é só, pois eso, País Vasco e Cataluña e Sota Cabalo Xa. Rei, sabes? Sí, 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 totalmente de acordo. Din por aquí que hai alumnado nos IES galegos que estudan portugués e non sabedes que positivo é. Sí, sí, eu estive dando charlas nalgúns institutos no que estudan portugués e xa digo eu que grazas a iso tamén a propia percepción da lingua nosa muda radicalmente, sí que é moi positivo. E logo tamén comenta que gustaría dunha listaxe de grupos musicais en portugués para os adolescentes, as adolescentes. Pois Eh, sí, Mira, de entrada, bueno, eu só che digo que estés atenta ás miñas redes, porque pronto vai haber novidades, pero ademais, a twitcherosa, pero ademais, se entras no meu Spotify, hai 2 listas que porque che deixa como recomendación do artista. Eu fixen 2 playlist, unha é xa un pouquiño antiga, pero dá igual, que para coñecer artistas está guai, e unha que é máis recente, que fixen hai nada, de en portugués, MJ Pérez, parte 2, tal. Entón, bótalle unha ollada, porque sí que é un bo fío do que tirar, de mm. cousas interesantes. Pois sí, sí, se nos está a seguir que entre nos teus perfís tamén, eso que pregunte cualquier cousa, eu si Sí, ou que me quero. escriba que non teño problema Mm. ningún en recomendarlle artistas, Eu tamén podo recomendarlle os que coñezo eu, pódeme falar por privado en Orgullo Galego, aínda que algúns son moi puncarreiros e son moi chatarreiros, pero están moi ben e podo recomendar tamén. E logo din por aquí, o gallego ver a máis artistas portugueses en Galiza se non fose pola Arca da Noé e Rebullón, e é verdad, eu de feito Sí. un dos Grito, que é outro grupo portugués, viu recentemente a Rebullón e viu tamén a Pontevedra, que é un grupo portugués, e din aquí, en Mixota baste meter Twitcheira tamén, daxe a todo, xa parece Iván Tourís. Que de eso por vos preguntar xa, entón, Sí, Twitcheira non sei, pero podcast, sí que creaches un podcast, non? Que se chama, teño canto aquí, conto. Canso Canto Conto, e que empezaches hai poquinho, pero que levas un ritmo tremendo, non? Bueno, podía ser mellor o ritmo, pero estou máis ou menos sacando un capítulo ao mes, pois precisamente xa contaste 2 preguntas. Por que non son twitcheira? Porque eu non teño tempo para facer directos, tío. O sea, para facer un directo e non facer máis, pois eso non me meto a twitcheira. Entón, claro, sabes, isto sábelo moi ben, que si creas contido, tes que ter máis ou menos
unha continuidade, porque senón menudo fiasco, non? Entón, Sí. que pasa? Que eu dicía, teño moitas ganas de crear contido e, sobre todo, unha das cousas que a mí me apetecía era que eu quería falar con xente que eu sabía que era interesante, porque ademais hai xente que coñeces, a outra xente non a coñezo, como o que vai vir este mes, só a coñecía de redes e só cando nos sentamos foi que coñecín realmente como era a artista, xa adianto aí. Eu, ás veces tiña conversas con xente na que falábamos precisamente, pois, desa parte que non é tan color de rosa, non, dos nosos respectivos traballos. Eu dicía, é unha pena, boto en falta que se compartes tú co público, porque eu nunha etapa na que estaba moi chof, axudábame moito escoitar podcast, que igual había un famoso que estaba falando de que non era todo cor de rosa, e queiras que non, mal de moitos, consuelo de Sí, sí, tontos. sí, sí, sí. Entón axudábame tal, eu dixen, apetéceme facer un podcast que non se centra só niso, pero sei, a mí mólame falar e quero falar con xente interesante, contar cousas, tal, e así foi como comecei, precisamente escollín o formato podcast porque é algo a nivel técnico doado de producir, polo menos para min, que require de pouquiña cousa e que eu podía facer sin que me supuxese unha carga de traballo que flipas, porque, xente, o podcast fago por amor ao arte, non me patrocina nada. Facemos bromas con que a ver se nos patrocina Feiraco, pero non. É dicir, entón, cando fas algo por amor ao arte así, ten que ser algo que non che supoña máis carga de traballo que xa tes. E convídovos a que os coitedes e que os sigades. Canto conto, falo con xente de non só artistas, xente un pouco de moitos ámbitos. Telo en Spotify, non? Ebooks, Si, digo, para quen Apple Podcast. pois buscade por aí, eu logo ao final da conversa deixarino tamén no chat, seguido por aí, e, bueno, é un podcast que estar facendo, como diste, unha conversa ao mes, máis ou menos, Sí. pero que esperas que poida ter percorrido, non? A medio prazo. Eu espero, hai xente que me di: cando vas sacar en formato vídeo? Eu: era o que me faltaba, sabes? Podería facelo, pero, tío, é que non, o sea, eu fago o que podo. O sea, máis vale poquito Sí. e bien que muchito e mal, sabes? Porque si non acabas Pois mal. sí, pois sí, sí. E logo eu tamén quería preguntarche sobre, xa que falamos antes de Portugal, un dos teus traballos que foi sobre Inés e Castro, que foi un traballo, bueno, ao abeiro aí duns fondos, non, que hubo a nivel Sí. autonómico. Quería preguntarche un pouco, pois, como foi esa experiencia e que representa para ti esa figura de Inés e Castro, non? Porque, bueno, é a protagonista, digamos, desta peza documental que, por certo, recomendo ver, que mesmamente podes atopar no YouTube, que Está é no moi YouTube interesante. ao alcance de todo o mundo e podedes compartilo hasta o infinito. Eu, aínda sendo unha persona medio portuguesa, indo moito a Portugal, descubrín a figura de Inés de Castro hai relativamente pouco, como a quen di, sabes? Foi hai pouco, xusto antes da pandemia, é que souben da existencia de Inés de Castro. Precisamente un día así de lecer falando con un familiar que non sei que de Inés, eu que? De Inés de Castro, porque ali é unha figura Sí, coñecida por todos, porque a historia de Inés de Castro enséñaselle aos cativos xa de pequenos no cole, entón todo o mundo coñece a historia ou o mito, non? Ou unha mezcla entre a historia e o mito. sí. Entón é inmensamente coñecida, e eu: E el: "Como non vas coñecer? Como non vas coñecer?", sabes? E eu: "Pois non". Faloume un pouco da historia e eu quedeime así. E claro, Mm. calqueira persoa que coñece a historia de Inés de Castro quedaste rollo de: quero saber máis, quero tal, quero cual". E a min marcoume tanto que, fixen un anaco, non, dunha canción e quedou aí nun caixón. É a mítica de xa farei algo con isto, xa farei algo con isto, e non acababa de verlle saída, tal, e cando no segunda edición dos fondos Xacobeo, como ademais me pillaba en pandemia e eu, pois, tiña menos carga de traballo e así e tal, e dixen: voume meter a isto porque é unha boa ocasión para atopar un financiamento para contar a historia de Inés de Castro, porque para a miña sorpresa non era que eu non a coñecera, senón que en Galiza é case descoñecida, cando Inés de orixe galega. O sea, a historia super Mm. rápida é
un pouco a miña maneira super rápida, basicamente Inés era filla bastarda de Pedro, é que agora non me sale, o conde de Lemos. Conde de Lemos, sí. Conde de Lemos. Entón, ela era filla bastarda del e de Aldonza Lourenzo, entón, vale, a pesar de ser bastardos, non deixaban de ser fillos de xente poderosa, porque, Pedro, que ahora non me sale porque teño xa un pouco oxidado o asunto, pero Pedro era man dereita do rei de Castela, basicamente. Entón, a pesar de ser fillos bastardos, non os deixaban así de calqueira maneira. Entón, Inés foi criada no castelo de Albuquerque, no medio da nobreza, etcétera, etcétera. Entón, todo isto comeza cando en Portugal, paralelamente, acorda o matrimonio entre Pedro, o príncipe que era herdeiro ao trono de Portugal, e Mm, Constanza Manuel. sí, Constanza Manuel viña precisamente dende Castela, e a súa prima e a súa aia, que as aias eran pois as doncelas que estaban pois ca nobreza e tal, era Inés de Castro. Entón, hai aquí xa se empeza a mezclar entre historia e mito, pero isto parece que sí que é un dato histórico, que o momento no que Constanza se presenta ante Pedro e así, ía no seu séquito Inés, e o primeiro encontro que teñen Pedro e Inés, e parece que isto foi, vamos, un amor a primeira vista e así. E se ben, pois Pedro, sí, pois casa con Constanza, teñen un fillo, etcétera, etcétera, paralelamente inicia unha relación extramatrimonial con Inés. E Constanza morre no parto dese fillo herdeiro ao trono de Pedro, e Pedro comeza unha relación en serio con Inés, pero nunca chegan a casar. Que pasa? A xente pensa que a Inés, porque a Inés matárona, foi unha decisión política, e a xente pensa que iso é pois, polos líos de faldas, e non ten nada que ver absolutamente, foi unha decisión política, porque tiñan medo de que se lexitimaban os fillos de Inés e de Pedro, poidese isto. Bueno, ahora salenme globos. Se lexitimaban os fillos de Inés e de Pedro, que poidera ameazar a coroa de Portugal que fose absorbida pola coroa de Castela. Entón, Portugal nesa época tomaba moitas decisións en base a ver se veñen os casteláns e se cargan a Portugal. Entón, basicamente o rei, ahora non me o rei Afonso IV, creo. Que sí, pode ser. É que agora teño a movida moi oxidada. Moi presionado pola corte, decide matar a Inés. E Inés é degolada, basicamente. Pedro chega, porque Pedro, claro, mátana cando Pedro está cazando por aí e non pode facer nada e así. Cando Pedro volve, atopa pois o que sucedeu, que asasinaron a Inés e así, declara guerra civil en Portugal contra o seu pai. A guerra non sei canto dura, pero aínda dura. A nai de Pedro consigue que fagan as paces pai e fillo, e pídelle a Pedro que non se vingue dos que mataron a Inés. E Pedro agarda a ser rei, unha vez é rei, unha das cousas que fai é manda desenterrar a Inés para que a trasladen ao mosteiro de Alcobaça, que é onde hoxe podedes atopar tanto a Inés como a Pedro en 2 túmulos, en 2 tumbas que paga moito a pena ver, porque son sí, 2 obras de arte e de verdad que impacta moito velas. Se algunha vez ides de visita a Portugal, visita obrigada Coimbra, porque é unha cidade que encerra 1000 historias, pero xa que ides a Coimbra, achegadevos a Alcobaça, porque o mosteiro é fermosísimo e podedes atopar ali a Inés de Castro e a Pedro. Despois, misturas a historia co mito e din que el mandou, que fixo unha coroación dela despois de morta, que mandou aos nobres que beixaran a súa man e así, pero parece ser que iso todo é mito. Vale, e no documental eu nesa parte fago un paralelismo e digo isto é historia, isto é mito, isto é historia, isto é mito. E para min foi o máis difícil de contar a nivel narrativo, porque era como que a historia iba en paralelo e había cousas que eran historia e outras que eran mito, e eu dicía como conto isto
que quede claro e que siga Sí, sí, a sí, mesma sí. liña narrativa, pero Inés trascendeu como a raíña despois de morta, e realmente nunca houbo unha proclamación de raíña, pero o feito de que Pedro mande tallar un túmulo para enterrala para a posteridade e lle poña unha coroa, foi o xeito que Pedro tivo de dicirlle ao mundo: "Ela é a miña raíña", e que el tamén mandou tallar un túmulo semellante ao dela. O sea, no mesmo Sí, sí, material, sí, sí, sí. etcétera. Entón, Moi buscades e interesante. Eu sí, recomendo eso, o documental, porque aparte, aínda que están enterrados en Portugal, tamén historia de Galicia, sí, eh, e moi recomendable e é un proxecto que ao final que está aí para ver. Eu que vin 2 veces, o primeiro así vino tal, o segundo pois para poder entender un pouco máis. De feito, en algún momento faremos un directo, xa te o digo aquí, sobre a figura de Inés e Castro, que me parece un genial. tema interesantísimo. E logo eu quería preguntarche, especialmente por un videoclip, que é o de un videoclip que se fixo viral, non? Que é o de Prenderlle lume á vila. Podo preguntarche, bueno, como xurdiu ese tema, non? Pero a min un pouco, non sei, podes corrixirme, si o que buscabas aí nese videoclip, ou por menos a impresión que me dá a min, é como botar fora o que tiñas Sí. dentro, non? Porque é un tema que é clarísimo, que, quer decir, enténdese perfectamente, non? Eu de feito esa canción, ti mira hasta que punto é unha canción de desafogo é destas cancións que saen do tirón. Eu moitas veces collo a guitarra, estou así, pois pintando a mona ca guitarra, dai saenme melodías e así, e outras veces simplemente estou ca guitarra e estou cantando cousas que ás veces non van a ningún lado, pero que pa min estou canalizando emocións. E eu ese día estaba moi enfadada, estaba farta xa de moitas cousas. Esa canción saíu do tirón e eu estaba tan enfadada que a gravei así, tal cual, así caseiro, guitarra e voz, colgueira nas redes así pa desabafar e viralizouse a nivel MJ, porque non son eu Basta, Beyoncé, pero eh, viralizouse pero bastante. viralizouse bastante e despois, posteriormente, que foi o que saquei antes de rematar o ano, é que tocámola nun directo coa banda, porque lle fixemos arranxos e así, e como a tiñamos ali gravadiña do directo, pois o que fixen foi simplemente sacar a canción, que ahora mesmo a xente ten en Spotify esa canción, que é a versión ao vivo desa canción, que é a canción pero cantada ao vivo. Sí. Basicamente esa canción toca 3 temas. En primeiro lugar, fala dos bancos e das comisións bancarias, porque é que é basicamente eu digo unha semana ou igual 15 días no que se me xuntaron moitas cousas que me tocaban bastante as narices. Por un lado, que me empezaron a cobrar comisións que ata ahora non me cobraban, que era como o rollo chamei ao banco, o rollo de, estaste equivocando porque estaste levando uns cartos que non son teus. No, son gastos de xestión, eu, xa, Sí. pero explícame que xestión, porque hasta ahora non me cobrabas isto, e eu tiña unha oficina aquí na miña vila, e pechachesme a oficina, e disme que teño que facer todo no caixeiro, e vou ao caixeiro, o caixeiro estivo 15 días inoperativo, e cada vez que teño que facer calqueira trangallada teño que ir a Santiago, o sea, teño que facer 40 quilómetros, realmente debesme cartos ti a min. Eu dicíndolle Xa, así o do banco, dicía, esta tipa está fatal na cabeza. Pero eu estáballe así, porque xa non sabes se chorar ou rir. xa, E xa. eles: "No, claro, o gasto é que tes, sabes, as condicións que che poñen pa non cobrarche as comisións son", dicíame: "Ter non sei cantos cartos na conta, facer non sei que", eu: "Pero iso é imposible". Ela: "Pois moita xente o ten", eu: "Pois esa xente non sei quen é, eu son autónoma, é imposible ter estas condicións". Entón xa me empezou a tocar a moral iso porque tío, é que é un puñetero abuso, tío, sabes? O sea, paréceme xa manos arriba, isto é un atraco, sabes? Despois a vivenda, que eu non sei Mm, se cortar as venas ou deixalas longas, sabes? xa. Porque para a nosa xeración que dirán que queixadesvos de vicio e tal, pero é que as cifras son prohibitivas, e xa o di a canción, di as cifras son prohibitivas e pedides de aluguer o soldo de 3 persoas, porque realmente eu fago, o sea, non é, sei que o Mm, aluguer non é o soldo de 3 persoas, pero se eu pago eu só a ese aluguer, mm, despois non teño cartos sí. para comer. E que non che pidan unha fianza de 3 meses, como piden agora, non? Claro, é Entón, que
É dicir, que claro, é que ese é o rollo de que pasa, que noto eu, que cando hai un pouquiño de revuelo ca vivenda, rapidamente ti pola tele e aparece ali, bueno, non vou dicir nomes, pos Telecinco pola mañá e aparece ali unha señora dicindo: la Sí, ocupación, es que hai ocupas, te descuidas", e eu digo: "Mira, que hai ocupación, non che vou dicir eu que non a haxa, pero que me estás aquí, sabes, estás como intentando regatear, sabes, onde está a bolita, aquí ou aquí, sabes, é un xogo de trileros constante, de sí, sí, así sí, que sí. queixades vos menos, porque claro, como non vos van pedir 20 meses de fianza si sodes uns ocupas todos que non pagades e tal, eu digo, joe, que eu quero pagar impostos, quero pagar alugueres, quero pagar tal, pero claro, non sei, terei que gañar 20.000 euros ao mes, sabes? É que non sei. Entón, claro, Sí, igual sí. queixere porque cando colguei aí atrás un fragmentiño desta canción en Twitter, houve unha persoa que despois eu mirei a conta e eu dixen: "Pero si esta é, tan proletaria como a ti e como a min", sabes? E esa persoa púxome como rollo de: de que te queixas? Pois aquí a xente, págase un piso a duras penas, pois ponte a traballar e a comprar un piso". Eu: señora, vostede pensa que eu, Si es lo que quiero hacer. O sea, eu non quero poseer cousas, eu quero ter un Sí, teito asegurado, sabes? Un teito, non claro. necesito ter 20, nin ter un na playa e outro na vila, non necesito tanto, necesito un teito, sabes? Que Sí, sí. sexa meu en propiedade ou que sexa en aluguer, pois mira, xa dependerá de moitos factores, pero é que ahora mesmo estamos nunha situación na que incluso a nosa xeración, aínda que pareza kamikaze, saeche máis rentable, case plantexarte meterte a mercar que meterte a alugar, sabes? Sendo o kamikaze que é, Sí, sí, sabes? sí, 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 sí. Sí, sí. E aparte foi un tema que eso a min a impresión que me deu esa primeira vez, non? Eso é como que estabas botando fora xa algo de unha rabia total, non? Sí, E fíxose viral, supoño tamén porque ao final tocas temas que se fixeron moi bueno, que son moi representativos para a xente, xa non só das nosas xeracións, senón tamén as xeracións máis novas que se intentan incorporar ao mercado laboral e ao mercado, bueno, digamos, a vivenda, non? E non poden acceder a ela, teñen que compartir piso incluso pois con 40, 45 anos porque non podes pagarte un alugueiro, non? é que ti daste conta que ás veces cando falamos entre nós, a xente da nosa xeración, se ti dis: "Vivo ca miña familia", eu polo menos é algo que a min me facía que me doía moito o corazón, porque para min é como case humillante, pero non humillante por vivir ca familia, senón humillante porque me estou decepcionando a min mesma, porque sinto que non conseguín, ou non estou conseguindo algo que tiña que ter conseguido, sabes? É Claro, como un rollo de que te estás defraudando a ti mesma, entón é como de: sí, "No, que vivo ca miña familia e tal", isto sona como de: "No, estou gorroneando", sabes? Sona claro, a que non quere estar ali, claro, se estou desexando, o que claro, temos que ter é unha vida, o sea, é dicir, eu decir ou comentar que aspiras a ter unha vida e que queres vivir sola é case un luxo, porque: non podes vivir sola", bueno, pois ponte a compartir, eu digo: "No, é que hai xente que comparte porque non ten outro remedio, non é por claro, vicio, e ti dirás: "No, que queredes, todos un chalé para cada un". No, pero é que despois como pretendedes que a xente, sabes, a claro, xente terá que facer unha vida, que desenvolverse e despois, pois, cada un, pois, irá a súa vida, non, desenvolvéndose dunha maneira ou doutra, pero é que parece que estamos falando de luxos, sí, sabes, como se eu que son dixera, é que cuestións básicas. como se eu me queixara que levo tempo querendo comprar un iate e non son capaz. Sí, Entón dis ti: "Home, igual claro, choras de tonterías", pero é que eu estou dicindo que quero ter unha vida, pero non xa o rollo de quero ter unha vida, é dicir, a túa familia non vai estar sempre aí. Ti, aínda que vivas en Vigo e compartas piso, pois igual hoxe compartes piso, pero unha das persoas cas que claro, vives vai marchar porque non sei que, o sea, a persona que comparte piso, mañá plantéxase ter fillos, plantéxase tal, e que fas? Que fa compartimos, o sea, vivimos cada familia nun cuarto. É dicir, claro. Sí, a sí, sí, onde sí. estamos chegando, E, sabes? e que ademais, ti, claro, imagínate, unha persoa con 22, 23 anos que se quere independizar, pero claro, se Olvídate. cobras 500, 600 euros por un alugueiro, si queres comprar, como digo eu, que peixe, coller o máis barato, uns chinchos,
Que Claro, colles que xa che cuesta non sei cuánto, que se queres coller froita e uns filetes xa se che van 20, 30 euros sí. para unha comida e así con todos os días, mas logo os gastos un coche, a luz que xa está como está, ou seja, realmente, e xa non che poñas a querer ter fillos, porque entón Claro, é inasumible. E logo eses fillos, pois, se queren ir á universidade, o sea, claro, é é que eu todo. agora penso, aínda falaba aí atrás cos meus pais que eu dicía: "Buah, dentro do que cabe, que sorte tiven eu de estudiar na época na que eu estudaba", porque eu estiven estudando en Coruña eu estaba pagando un cuarto en Coruña, pero eu non quero saber as familias agora mesmo por moito que estén compartindo cuarto, o esforzo que ten que ser, porque igual o que antes costaba, o que antes na miña xeración che costaba a ti mandar a un fillo a Santiago ou a tal a Claro, estudar, ahora costache o claro. doble, O estando todo o doble, doble de sí, sí. caro e as familias así. Entón digo eu: "Ostra, non quero saber canta xente igual, está, non estudiando, deixando de estudiar ou estudiando en condicións máis fastidiadas, que é collendo menos asignaturas porque tes que traballar para", sabes? É dicir, que eu Sí, a xente é a vida, é o non sei que, ou cando te queixas da vivenda di: "Es el mercado, amigos", e digo eu: "Vale, pois a ver se o mercado cando é que é como digo ao final do rollo, quen vos pagará a pensión cando xa non xire a rueda?" En claro, alusión a can na última estrofa falo dos festivais, non? Vale, genial, claro. genial. A min pareceme estupendo que traias a xente de Miami e todo o rollo, porque hai que facer cartel e todo o rollo. Ahora, que fagas un festival pagado cos meus impostos, que eu morrerei de fame e na miña miseria mando eu, pero os meus impostos pagos relixiosamente, gañarei pouco caché, pero aí van os impostos todos. E con eses impostos, vale, traes xente de fora, ben, case non repercuten en artistas galegos. Simbólicamente, inda por riba os pos en horarios residuais, porque eu digo, que Residuais. menos que se metes outra vez o couso este, que menos que si metes 2 artistas no cartaz de así simbólicos, que menos que poñelos a telonear ao Sí, sí. artista grande, polo menos, para xustificar o Mm. despilfarro de cartos que é. Pois non, ademais polos en horarios residuais, aínda lle discutes o caché, porque cónstame que Xa, algún xa. xa lle teñen discutido o caché cobrando unha miseria, vale. E despois, dis ti: "Ah, que guai, si, trae o público e tal", eu: "Xenial, vale, pois a ver quen vos paga a pensión. Non sei se vai vir Claro, Bizarrap a pagarvos a pensión ou se vai ser aquí servidora vivindo na claro. miseria sempre quen vos pague a pensión". Sí, sí, e sobre o que comentas aí, mira, eu te poño un exemplo, no piso, vamos, na habitación que estaba eu de alugueiro cando viñen no 2008 a Vigo, pagaba 110 euros, agora xa se está pagando por esa mesma habitación 250 euros. É Eu que falo, é unha animalada do 2008 a hoxe, non? E claro, e din, bueno, pero que o nivel de vida medrou xa, pero os salarios non medraron tanto, entón, claro. esa é a cuestión. E logo, o que comentas ti dos festivais, é así, o sea, ninguén di que non poida vir Bizarrap, que está moi ben que veña Sí, aí, perfecto, non? Pero pode haber un equilibrio. efectivamente. Claro, ou xusto antes deles metes un grupo en galego que así tamén lle das visibilidade, non? E, e polo menos buscas ese equilibrio, non? Porque quen vai vir a Bizarrap, pois, olles, pode comerse xa 5, 6, 10 grupos en galego e descubrilos gracias a iso, non? É que de feito hai algunha persona que me ten dito: "Ah, ti o que queres é que che leven a ti", eu: "Ti pensas que eu por mollarme dicindo estas cousas que estou conseguindo, que me chamen antes ou que é esa a miña pretensión?". Se a miña pretensión fose que me chamaran, eu estaba caladiña, porque é Sí, unha sí, postura moi cómoda, sabes, de tú caladiña aquí tal, non sei que. De feito, o sea, canta xente hai que se queixa, pero claro, que vai á primeira liña de batalla quen se queira inmolar, sabes? Entón eu xa ás veces sinto que me dá todo absolutamente igual e ademais, sobre todo, cando saquei esa canción, eu estaba realmente nun momento no que me daba todo tan igual que eu dicía que a min como se deixo mañá, dame igual, sabes? E se hai xente que sí, que por detrás se queixa, pero por diante que non dixo nada, porque eu son a primeira que eu entendo, sabes? Os claro. meus compañeiros, pero é que
non é unha de nada sirve que nos queixemos os músicos, porque vai ser, aquí están os músicos queixándose, porque queren sacar tallada. É que non me queixo como música, eu queixome como cidadá, como persona que ama a cultura, como persoa que paga impostos, sabes? Como persoa que é público de cousas que moitas veces non vai porque para min é aburrido ver o mesmo triplicado en 1000 Sí, sí, sitios, o sea, irei a un, non vou ir a 20, quero diversidade, quero unha mistura entre este que lo está petando e el outro que está empezando e a que leva 20 anos, eu que sei, e unha Silvia Penide que leva 20 anos nos escenarios e tamén merece o seu espacio. claro. Mais, o sea, podería poñerche Sí, un sí, millón e sí, sí, medio sí, de sí. exemplos, Sí, sí, sabes? sí, sí, de feito, hai un tema que a min chamoume moita atención, non? E mostra un pouco como as institucións fan estas cousas sempre por moda e non por compromiso. Por exemplo, cando foi todo o boom das tanxugueiras, ese verán pelexáronse os concellos, Sí, non? A leválas por todos os lados. Había xente que dicía, mira, que pasada, que van contratando música en galego. Claro, uns dicíamos, non é que lles interese a música en galego, é que lles interesa a apuntarse o tanto de sí. estar nesa onda. E viuse que xa neste verán, en sitios onde levaban as tanxugueiras, e eu podo dicir abertamente, na miña cidade, en Vigo, onde levaban as tanxugueiras, pois este ano houve un ciclo de concertos non había ningún grupo de música en galego, por exemplo. Entón, non é que ese compromiso, sino que, bueno, si danlle apoio, si es vai a repercutir, senón pasan completamente. Sin embargo, na miña cidade en Pontevedra, eu puiden disfrutar de grupos ska, de hip hop, de rap, nos barrios, a cidade, pero logo nas festas centrais tamén de ver grupos Claro. diversos, non? E así, dende Camela, por poñer un exemplo, Sí, sí, ata son ver a daqui da Ría, ata ver a Baiuca, ata ver a Rebelión do Inframundo, ou sexa, a SES, etcétera, etcétera, non? Ou sexa, É que para min é unha cuestión de responsabilidade, vale? Ti no momento no que tes uns cartos e que son públicos, vale? Que non son privados. Por iso é o que digo, mira, que ti montas un festival privado e che paga unha marca ou 2 marcas o festival ou o pagas ti porque estás forrado, trae quen queiras, dame igual. claro, É claro, que trae claro. quen queiras. Ahora, cando hai cartos públicos tes unha responsabilidade e isto vai de cara aos grandes e de cara aos pequenos Sí, tamén, sabes? Porque é dicir, e non falo só de festivais, tamén falo dos concellos, é dicir, hai concellos que son responsables, que hai xente que xestiona eses cartos en cultura, hai xente que o seu traballo, porque é o seu traballo e forma parte do seu traballo, que é estar ao tanto do que se está facendo, de que poden programar que tal, o sea, programar tanto o público infantil como o público máis adulto, como tal, como cual. E digo, e non é pelotilleo, digo porque eu observo, eu, por exemplo, no meu concello, eu vexo como a persoa que se encarga desto é unha persoa que incluso está ao tanto hasta o punto de que eu estando nesto, hai cousas que digo: "Ai, eu non sabía que isto existía", sabes? De sí, que orgullo sinto de ver que é unha persona que está facendo o seu curro e que administra os cartos, sexan moitos, sexan poucos, todo o exprimeos todos o que pode para facer unha oferta o mellor posible, o máis diversa posible, pensando en diferentes tipos de público. Tamén hai outros concellos nos que igual se lle encasqueta así un puñado de cartos a unha sí, produtora e é rollo de toma, faime o ciclo de non sei que. E claro, é a sí, produtora que vai mirar polos seus intereses. Igual claro. contrata a un ou dous artistas fora da súa carteira, pero a produtora tamén, que non criminalizo iso, ti vas Sí, ao sí, sí, fácil, sí. sabes? Tamén hai produtoras que son responsables e non tiran só para o que Mm, lles tal. Pero quero dicir, que ao sí, final isto é un rollo de que claro, a miña mentalidade tamén che digo, a miña mentalidade é de pobre porque, sabes? Porque é sí, viva a cultura, ojalá amásemos a cultura, non sei que, e claro, destas son unha como se di, sí. unha utópica, unha Sí, idealista, unha sí, romántica, pero sabes? mira, hai unha cuestión a min que foi este ano, non, no 2023, non, no 2022, un par de persoas que son seguidoras de Argentina que levan 6 anos aquí en Europa, pero estaban vivindo en Portugal e viñeron a un festival en Santiago, que non vou dicir o nome, pero se sabes cal é,
porque entendían que era unha mostra de Galicia ao mundo, e cando viron o cartel dicían, ostra, pero isto que decían, eu vou a este tipo de festivais, decían, vale, sí, porque hai algúns grupos internacionais, pero tamén entendo que é un escaparate de Galicia ao Claro, mundo, e eu quero ir a ver a Galicia, eu, sí, un pero prezo eso, de inocencia. claro, pero eso que entendes ti, eu tamén entendo. E logo me dicían, no, é que puxeron a un grupo ás 2 da tarde en pleno xullo, ás 2 da tarde. Claro, Alucinaba, non? E decía, sí, sí, e eso que ti pensas é que eu penso, non? E me decía, no, pero que logo eu vou nos ver a Madrid, porque por cercanía me quedan moi cerca a Madrid, e vou ver moitos grupos de música galegos, e ali enchen. E por que se lles trata ali así en Galicia? O sea, ese é a cuestión, non? é que, a ver, que conste que agora parece que hai como unha tendencia de que porque ao final moitas institucións, jová, pois miran por los intereses e xa está. Entón, parece que hai unha tendencia a poñer o ollo en grupos galegos, pero por qué? Porque vimos, sobre todo a raíz do que aconteceu cas Tanxugueiras e así, de xente que Mm, deu o golpe na mesa. Pero quen é claro, que deu ese golpe na mesa? Foron os propios claro. artistas, eh. Sí, Non sí, é sí, sí, non sí. é, por exemplo, o que acontece en Portugal, que, ollo, Portugal tamén ten o seu non é cor de rosa, pero, por exemplo, ti vas ao Sí, Gómez e ves stands sabes, como hai o eu que sei, como hai un impulso detrás, unha vontade detrás, un rollo detrás para que, os artistas saian fora, para o sea, que estou orgulloso do meu e partindo de que estou orgulloso do meu, sí, quero potencialo ao mundo, sabes? claro. E aquí é, primeiro demóstrame que tes que entrar nun cartel. Sí, sí, E sí, despois sí. xa falamos, e é como Sí, o rollo de que, a ver, tamén entendo que, obviamente, eu tamén digo isto, haberá xente que diga: "Ti non estás no non sei que", mira, eu non falo deso, porque non estou falando de min, sabes? Non estou falando de que eu mereza nin que eu non mereza, pero dende logo que o meu estándar, ao igual que o de moitas compañeiras, é mellorar cada vez máis, o sea, é mellorar, claro, mellorar, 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 sabes? claro, Entón, claro. non sei, Pero e aí entramos nunha cuestión e é que tamén hai que promover, creo eu, non a cultura de pagar unha entrada por ver un concerto porque eu creo que hai que avanzar. Digo porque moitas veces só nos quedamos no tema dos grupos, como falan, subvencionados, non? E logo hai xente que para min sí que foi importante, pois que outro día están xugueiras, encheran o Coliseo no sentido de, sí, oi, es que a xente tamén paga unha entrada para ver un claro, grupo para do ir país, porque sí. aí o ligamos con que temos que camiñar tamén con unha escena musical galega na que poidades vivir da vosa música e do voso traballo. Eso é fundamental. Eu contéstocho só cun dato. Aí atrás, precisamente para como eu dixen, bueno, pois vou poñer fin a este ciclo da luz prendida, plantexabámonos a opción de facer un concerto de despedida, non? Entón barallábase, por que non facer a Capitol? Porque eu tiña a Capitol apalabrada para inicio de xira, pero veu a Sí, pandemia, cancelouse todo, tamén despois da pandemia cambiaron moitas cousas, etcétera. Entón, claro, dixen: "Ah, pode ser a Capitol". Claro, hai que pagar un alugueiro que é bastante alto, porque tamén é unha claro. sala como é, non? Sí, E a pregunta que nos fixemos na reunión foi: "Canta xente MJ, canta xente crees que eres capaz de meter?" E eu: "Non sei, é que non, sabes? Non o claro, sei, é que igual é un fracaso absoluto, sabes?" claro. E dirás ti: "Bueno, pero iso ten que ver contigo que tes menos seguidores ou tal". No, pero é que eu non che falo, vale, encher a Capitol, vale, non me parece cousa menor, sabes? Pero Claro, fáloche de que eu teño medo a ir a unha sala calquera pequena e que veñan 4 persoas, claro. sabes? E dirás: "Tía, pois igual o que fas non lle interesa a nadie, é unha merda", sabes? Pode ser, vale, pode ser, non digo que non, pero eu sola, sabes? Non son eu a única que ten este medo, Non. Sí, sí, sabes? sí, sí, seino, Que seino. melloraba que eu, ano tras ano, ao final dos concertos, o feedback que me dá o público, que ven falar comigo, non é precisamente un feedback negativo, e dentro do que me dinme: "Que descubrimento, Claro. mira, cando empezaches?" Eu: "No, señora, levo 10 anos". "Mentira, non, ó, senón eu xa Mm. sabería", de eu: "No, señora, no, levo 10 anos". Sí. O que pasa é Pero que moitas veces tes que facer casi un labor militante para descubrir os grupos de sí, música que hai aquí, porque sí, senón non sí. tes outra opción Se non eres a poder. proactivo, se non eres un público Claro, proactivo,
claro, De feito, mira, foi no medio da pandemia que xunto co Instituto de Arzúa fixeramos unha especie de vídeo documental da situación da lingua e así, entón collíamos bueno, non sei pero eran bastantes alumnos que se facían entrevistas individuais, non? E as entrevistas eran de se consumían música en galego, se consumían audiovisual en galego, entón a maior parte casi no que é a música non consumían ou apenas consumían ou asociaban a música en galego á música tradicional, sí, punto. E eu sí, cando lles sí. dicía: "E por que non?" ou "Por que non escoitas por que crees que non escoitas música en galego?" E moitos dicían que por Por descoñecemento, por descoñecemento, sí, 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 ignorancia. sí. Eu nestas charlas sobre redes sociais en galego tamén lles pregunto sobre música, falolle das listas Spotify, da lista da páxina web de grupos de música e tal, e coñecen moi pouco, nalgúns sitios casi nada, e o que coñecen sempre me din fuxan os ventos, a roda, e digo eu, pero vos con 14 anos como coñecedes eso? No, por meu pai ou por meu irmán Claro, maior, pero claro, claro, claro. donde sí machacan os centros, sabes que che din moito, grupos, non? Pero senón, Sí. e a resposta é a mesma, non? Por descoñecemento. E cando descubren que pode haber trap en galego, alucinan, claro. Claro. E entón sí que é unha situación moi complexa, pero bueno, en todo caso, tú nestes 10 anos que levas, ti como ves a evolución da música aquí? Ves que vai a mellor, a peor, que está estancada? Como detectas o que se fala agora que está vendo un novo boom Sí. como houve nos anos 90? Eu o que vexo é que agora estamos nun momento moi prolífico a nivel, creativo e a nivel produtivo. É dicir, hai donde antes igual había 3 propostas, ahora hai, 20 e outras 20 que eu non coñezo, sabes? E agora antes cando eu empecei Sí, estábamos nun punto no que máis ou menos nos coñecíamos todos, sabes? E agora estamos nun punto no que sí, hai moitas cousas que eu descoñezo, incluso de xa non che dixo xa no todo o que ten que ver hip hop e así, que hai moita rapazada que sí, eu, pois, porque sigo así a 3 ou 4 persoas dese ámbito e me entero así de compartidos, pero como non é algo no que eu mergulle moito e estea moi ao tanto, cada día vexo e non sei quen, eu esta persona existía, eu acabome de enterar, sabes, mm, cousas así, non? Entón sí que vexo iso, vexo que tamén, na tendencia que hai agora, que é un pouco este electrotradi, ou non sei como se lle sí, denomina, non? Que é un pouco, sí, esta liña que empezou a marcar Tanxugueiras e así, hai moita xente e hai moitos proxectos. Tamén, eu sinalo dende o amor e dende o cariño o perigo que hai, que de repente todo o mundo empeza a facer o mismo, no sentido de xa, que está superguai e hai xente que sí que xa o proxecto nace así de forma xenuína, pero tamén hai xente que igual, sabes, iba por un camiño e sabes, é que parece que andamos uns detrás sí, dos outros. E mañá sí, está de moda o rock, igual esas persoas que ahora se foron para ali, mm, poñense a sabes, é unha cousa así. Entón, sí, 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 sí. dame pena porque hai proxectos que perden o que a min, por exemplo, me molaba que era que tiñas unha esencia, unha identidade, Mm. sabes? Pero Pero eso bueno, pasou, eso xa incluso sí, pasou antes, claro, hai claro, nos anos 2005, 2006 que sí, había un boom de música ska, nos anos sí, 90 sí, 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 de sí. rock, agora parece que sí, electro tradi, non? Pero, sin embargo, ves, por exemplo, no hip hop, eu hai pouco descubrín que nun prazo de 20 anos pasamos de ter como 15 grupos de música de hip hop en galego a ter máis de 100, que é unha cousa que te explota a cabeza, non? Sí, sin embargo, eu sí que noto, por exemplo, eu cando empezaba, que era o momento no que SES estaba petando moito, Sí, unha das cousas que me decían nas entrevistas, por exemplo, era: "Bueno, e que opinas de SES? Porque ti sendo unha rapaza que cantas e tal, SES será a túa referente". E moitas cousas que me dicían así viñan dadas de que só coñecían a 2 ou a 3 xa, mulleres que cantaban, sabes, estábamos como nun sí, momento, cando eu comecei foi un momento no que empezamos, unha serie unha xeración nova a crear sí, proxectos liderados, o sea, proxectos, liderados por mulleres pois solistas mulleres, tal, a empezar a dar pasos cara adiante dende o rollo independente, e agora que cada vez hai máis, non digo que este normalizado porque aínda, sabes, aínda hai moito camiño por andar, pero ahora mismo, o sea, creo que estamos nun momento no que cada vez hai máis presenza feminina, sí, nos escenarios, máis proxectos, máis tal, e sobre todo hai moitísima diversidade. Agora ben,
que vexo eu? Que agora hai tanta oferta que moita se descoñece, sabes? Entón, aí como creo que o gran reto é chegar a ese punto no que precisamente necesitamos ter o noso espazo, todos, o sea, nós non podemos ser no Wrapped ou como se diga este de Spotify unha cousa que poña música en galego, porque música en galego non é un xénero. Que eu Claro, cante en galego, eu canto en galego, pero canto rock, ou canto pop, ou canto, claro. sabes? É dicir, eu a mí eso é algo que, é dicir, ahora precisamente que hai riqueza de estilos, xa non podemos ser música en galego. Non Sí, pode sí, ser contrato a este porque canta en galego para encher un cupo en galego. Entón, ahora ten que ser contrato a Tanxugueiras, contrato a non sei quen, pero non, sabes, pero non como ti sí, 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 música en galego, sabes? Entón, sí, creo que o gran reto é poderlle chegar ao público, porque aínda así non lle estamos chegando, e non caer nos guetos, sabes? Porque claro, parece claro. que é moi fácil que se monte como unha especie de roda do mainstream no que cada ano, pois como que parece que sai un artista e entra outro, pero máis ou menos, sabes, é como que vai na tendencia, o sea, este ano é tendencia non sei quenes, o sea, mete aí nese saco entre 5 e 10 nomes, eses van a estar en todos lados e o resto apáñate que xa non existes, sabes? E Claro, sí, diste sí, sí, ten que totalmente de haber acuerdo. un equilibrio, o sea, obviamente vas ir a pola cabeza de cartel e o mainstream vai ser mainstream e isto é natureza pura e dura. Hai proxectos que van chegar a máis público e van Sí, ter maior alcance, outros menos. As cousas como son, eu non pretendo chegar a máis público se fago unha música que é máis minoritaria, as cousas como son. Pero hai que conseguir un equilibrio e, sobre todo, espabilar en abrir o abano, sabes? A dar lugar a máis xente, a que haxa máis xente. diversidade, sabes? De estilos, de proxectos, de tamén de idades, por que non dicilo, sabes? Porque Mm. o sea, porque non Silvia Penide está celebrando 20 anos de carreira, pois non te olvides dela, xa vai outra vez o símbolo este. MJ Pérez está cumplindo 10, pois non te olvides Claro, que existe. claro. Sabes? Sí, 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 Leria sí. acaban de empezar, pois dalles unha oportunidade, sabes? Ten que haber isto todo. Sí, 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 porque ademais eu sempre o vexo, sobre todo eso, polo tema das listas Spotify, que a mí sempre me contactan como as fago temáticas, pois, Sí, de música tradicional, de trap, de non sei que, sempre me contacta un grupo para decirme, a ver se nos podes meter esta canción na lista. E aparece, o sea, grupos que eu non tiña nin idea sí, cando sí. hai 15 anos coñecía o 90%, e que non tiña ni idea e sí que vas vendo que vai surdindo esa diversidade, non? E algo que a ti sí que che teño escoitado, non sei se sigue sendo así, é que che escoitan máis no Brasil que na Galiza. A ver, é que aquí, bueno, non é tanto así. Sí que é verdad que nas miñas estatísticas de Spotify, por exemplo, escoítame moita xente de México, porque a miña cumbia para quitar as penas entrou nunha playlist de México, Ostras, había mexicanos que me facían comentarios por aí que era pensando que eu era brasileira, escribíame en inglés un comentario dicindo: "Oh, curious, Brazilian cumbia", sabes, como de rollo de que raro unha brasileira facendo cumbia, e eu dicindo: "Dios, estas, sabes, estas grandezas culturais sí, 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 que se sí, dan sí, en sí. internet". E sí que é verdad, como é o vídeo de Ai de min, entrou hai un vídeo que fala por aí da lusofonía, non? Entón, poñen exemplos de cada ou das linguas non sei como é o conto, pero que do galego está aí de min. Entón, por aí entrou moitísima xente. Entón, mazo brasileiros, porque non sei Sí, por que hai unha febre no Brasil, con que descubriron que existía o galego e sí, sí, explotoulles a sí. cabeza, Sí, sabes? sí, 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 sí. Eso é Entón verdade. Eu noto porque sempre, eu, por exemplo, en Orgullo Galego sempre tive moitos seguidores en Portugal e que foi a máis, sí, pero que agora de Brasil é unha barbaridade. Vai cada vez a máis, a máis, a máis. É como que descubriron Galiza e xa non falo de xente que é descendente de galegos, non? sí. Senón
xente do Brasil que non ten igual ningún vínculo con Galicia, pero é verdad. Porque eu creo que non sei por que hai como que en Brasil empezou a haber unha semente de xente que empezou a investigar un pouco de onde vén o portugués, non? Entón, Sí, claro, están aí como claro. descubrindo Galiza e tal, e moita xente do Brasil que de feito, pois empezaron a seguir contido que facemos seguidores que facemos xente de aquí, din que entenden mellor o noso sotaque Sí, que o portugués. Entón, sí, sí, sí. son cosas que a min pareceme moi curiosas, A min sempre cando me din non coñecía o galego, é maravilloso e tal, eu digo, pois as orixes do teu idioma están aquí. eh, Claro, e logo, para ir rematando xa sí. na parte final, eu quería, teñoche aquí unhas poucas preguntas. Bueno, a primeira é que ti antes falabas que como usuaria preferías un concerto máis que un festival, non? Pero e como artista prefires concerto en sala, concerto en festival, que é o que máis digamos motiva a ti? Eu como artista prefiro os concertos nos que poda traballar ben e dignamente. A que me refiro? Obviamente, mira, a todos os artistas nos fai ilusión ir aos festivais, obviamente, faiche ilusión. Entre outras cousas, o bo que ten o festival é que ás veces unha persona vai ver a Bizarrap e de repente tropezou contigo e Sí, gústalle a túa música, non? Que sucede? Que, por exemplo, os festivais ás veces, pois, as condicións, pois, para facer unha proba de son, para cumplir uns horarios, para tal, son máis é que parece unha carreira de obstáculos, entón ti ás veces parece que, loitar por simplemente que reclamar, sabes, de facilítame poder traballar, sabes, o sea, claro, non pido máis, non pido que me poñas no camarín unha persona abanicándome, pido que claro. me facilites as cousas para traballar encima do escenario. Os artistas que somos pequenos ou que non somos ninguén, é o que máis padecemos, sabes? Entón, que pasa? Os festis están moi ben, teñen moita adrenalina, nas salas normalmente a xente que che vai ver as salas é xente que xa vai a propósito a verte A e hai verte. unha cercanía, unha intimidade, e o que si, a xente que ven aos meus concertos sabe o ben que eu creo un clima ou creo outro, eu son un artista que adapta moito os climas ao espazo e ao público que hai, sabes? Entón, en función de como sexa o clima, de feito, a última vez que fomos á Sala Rebullón, aínda por riba estábamos celebrando o 25 de abril, Mm. liámola pardísima porque o público estaba receptivo, entón nós, máis que un concerto, demos un show completo, sabes? Entón, Sí, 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 non sí, non sí. teño preferencia, sabes? Eu o que quero é pasar un bo momento de música co público e en condicións dignas. Eu estou deixando aquí no chat o teu Sí, Spotify, vou deixar o teu Instagram tamén, vale. e mentres vou deixando eso, pois para animar a xente que o siga, aínda que a xente que nos estaredes agora escoitando fora de directo nese podcast, nesa canle de YouTube, vou deixar na descripción tamén as súas redes, a súa canle. Eu quería preguntarche que novos proxectos tes para 2024, que futuros concertos que nos poidas dicir xa. Vale, pois agora en 2024, o 19 de xaneiro, vou estrear, un novo single que aínda non dixen por aí nada, pero vou dicir aquí en primicia, o nome é Barco á deriva, entenderedes por que cando o escoitedes, pero previamente, o día 18, vamos facer en Chantada, unha premiere que vou anunciar pronto nas redes sociais, pode achegarse quen queira. Nesa premier imos estrear en exclusiva o videoclip, que despois ás 12 da noite xa poderedes ver todos en aberto, e vamos facer un pequeno coloquio, haberá uns petiscos, queixo de Arzúa que non pode faltar e esas cousas, entón quen queira vir ou quen lle toque pola zona e queira vir o 18 á Chantada, vamos a facer a premier porque o videoclip foi todo gravado na Ribeira Sacra, en localizacións nas que, entre outras, que saibamos, nunca se gravou, como a illa de Maiorga. Sí, Que guai, liámola pardísima que guai. e creo que, bueno, estou moi ilusionada porque creo que é algo que tanto a canción, que levamos un ano traballando nesta canción, como o videoclip, vamos, eu estou moi orgullosa dese traballo. E proximamente virá,
Estamos traballando en varias cousas e unha delas é que estou preparando unha canción que estou producindo con Serxio Méndez, que é o produtor da Garota Now, que é portugués. Entón tamén teño moita ilusión por iso, estamos traballando niso e espero que ao longo de 2024 o estrenemos. E que tamén estamos preparando que eu aí atrás fixenlle unha canción ao Dep porque non se me enfaden os do Celta, que eu quero vos moito, xa o sabedes. Eh, Eu non me vou enfadar que eu son do Depor. o Estou aquí camuflado en liñas enemigas. Sí, sí, sí. Pois o rollo é que, aí atrás eu, pois, como persoa que canto, pero que tamén estivo moi ligada ao fútbol durante moito tempo, eu fixen unha canción que non me mola chamarlle himno, porque para nada é un himno, é unha canción que inspirada un pouco, pois, nesa sección feminina do Dépor, un pouco cara a elas, non? Un canto a Mm, elas, e un pouco falando dende a nena que fun, non? E a canción precisamente fala de, pois, deso, de xente que abriu o camiño e así. Eu realmente fixen como unha versión supercutre tamén caseira que aí atrás deixei en redes sociais, pero ahora estámola producindo con Peter Petrovski en plan guai e bueno, facéndoa un sí. poquiño máis comercial, porque sendo unha canción así para algo sabes, para algo de deporte así ten que ter Mm, ritmo e así, vámonos poñer qué mans guapo. á obra xa pa ver si queremos sacala pronto porque, bueno, como ascendan este ano, Claro, iba a decir eu, están aí sí, que poden sí, volver a sí. primeira. Sí, sí, a cousa non é camiño de rosas, pero Sí, sí. bueno, espero que sí. Si esta funciona ben, a seguinte que tes que facer é unha para o masculino para que deixen de acabar coa saúde cardiovascular da Eh, xente. se fago unha po masculino vai ser rollo La Llorona, sabes, pero así un lamento mexicano, Sí, sí, sabes? sí. Ai, Dios mío, vai Sí, ser unha sí, cousa sí. así. Uf. Sí, por moi interesante. Eu tamén quería, que xa lembrásesmo agora, preguntarche, que xa me esquecía, e é que significou para ti sacar o Hora Aperta Amor, que é unha colaboración con Crúa, que eu sí que xa che teño, cando metín esta pregunta, Sí, metina porque ti tes falado como moito desta banda, non? Entón, quería sí. preguntarte, pois, que significou para ti. Pois mira, a hora aperta eu aí saín da miña zona de confort, porque coqueteei así un pouco co tradi e non é o meu terreno en absoluto. Que sucede? Eu de cativa e xa un pouco xa tamén de maior, pois sempre que me cadraba iba a ver o ranxo folclórico ali en Portugal. E sobre todo o de Perusiño, que é o da miña vila, gústame bastante, non por favoritismo, senón porque mola moito como fan, non? Claro, o ranxo ti vas, escóitalo, pero despois vas pa casa, agora sí, hai cousas en Spotify, pero eu viña pa casa e non tiña un disco, nin tiña onde escoitalo. Entón, eu vía como había cancións que se me quedaban aquí na retina. E foi no ano 2020 no que faleceron os meus avós por parte materna e ademais faleceron practicamente un detrás do outro e, a ver, lei de vida, todo o que queiras e así, pero hasta que non sucede, sabes, eu si, xa o tiña asumido, pero sentía, sabes, como o rollo de: "Ai, perdín parte das miñas raíces", sabes, tiña como ese sentimento. Eu, cando estábamos aí, pois, co enterro, con todo, esta canción non saía da miña cabeza, porque repite todo o tempo, di: "Este noso ben querer, só ten fin na sepultura". E, pois, eles tiveron a sorte, que é algo que eu considero unha sorte, porque non é fácil de atopar, de, pois deron un co outro e quixéronse hasta o último día, que non é isto é un pouco utópico, non? Pero e un amor guai, sabes? Un amor Sí, sano, un amor puro. Entón eu, claro, eu despedíame deles e pensaba neso, non? Pensaba en nesa canción porque eu dicía: "Joa, que bonito, tal". E eu dicía: "Eu teño que", sentía como que quería facer algo con esa canción para homenaxealos a eles. Puxeme a traballar con Peter Petrovski, no asunto, e faltaba algo. E o que faltaba era que a canción non funciona ou non está como vacía si fose venga MJ e pim pam. É unha canción de comunidade. O ranxo canta o solista, pero canta a comunidade, canta o solista e canta a comunidade. Sin comunidade, unha canción como esa que fala de amor ao final e que fala de lazos, que fala de tal, sin a comunidade non é o mesmo. E aí foi onde, no medio do camiño, coñecín as Crúa
E eu dixen: si, Mm. sabes, si facer esta colaboración, temos esta comunidade e elas ademais trouxeron os adufes e as percusións e déronlle o toque máxico e aí quedou este Hora Aperta Amor. Moi interesante e tamén que me estaba deixando por aquí os comentarios, bueno, falan por aquí que o tema das orquestas que tapa moito a Sí. diversidade musical que hai, tamén comentan por aquí hai que tomar a forza a Comisión das Festas, eh, din aquí que no metal que tamén hai moitísima diversidade, Sí. e logo a continuación deixo tamén o teu Spotify, o teu Instagram, tamén preguntarche entón un pouco pois para a xente que nos está a ver, aínda que xa digo, deixarei na descripción, onde pode escoitar a túa música, onde pode seguirte, que pode comprar teu, etcétera, etcétera. Pois, eu teño a maior parte de todo o que teño está en Spotify, buscades MJ Pérez e estou, pero tamén teño páxina web mjperez.net, estou en todas as redes sociais, TikTok, X, Facebook, Instagram, que máis? Bueno, sobre todo nas redes para estar atentos aí é onde máis anuncio, pois concertos, se saco algo e así. Se queredes mercar algo de merchan meu, podedes entrar na web de acontramento.gal, que ten unha sección que é música, e en música tedes alí, podedes mercar os meus discos, tedes unhas camisolas que, sobre todo, hai unha que triunfa bastante, que é a do cravo vermello, que é en homenaxe ao Sí. 25 de abril, entón aí podedes mercar online o meu merchan ou ao final dos concertos. E nada, dicirlle á xente que estén atentos ás redes, porque vou anunciar moitas cousas nos próximos días, que collades con cariño iso, os músicos que somos periferia, por dicilo de algunha maneira, sabes? Que facemos o que podemos como podemos. Igual non che vai gustar toda a miña discografía, pero malo será que Mm. non haxa un par de temas que non che cunda meter na playlist e que o facemos con cariño para compartir con vós. E, sobre todo, o que máis me axuda a min é o boca a boca. Así que só co teu boca a boca xa me axudas un montón. E E, nada. tamén preguntarche si, aínda que sempre recibo a mesma resposta, vouche preguntar a ti se tes pensado apostar polo vinilo. É que, a ver, eu apostaría de mil amores se me asegurase que os vou vender, porque Claro, para é comérmelos yo e é os vinilos carísimo editalo. os vinilos ademais non están feitos de microplásticos. Xa, xa, xa. No, pero, a ver, o vinilo é moi caro de producir, sei que Sí, moita xente di: a ver se fas vinilo", claro, pero eu rollo de: "Si, vasmo comprar", sabes? claro, claro. Porque ese é o rollo. Entón, eu creo que non estou nese momento, non estou no momento pero, bueno, que ao final fas camisetas e dan máis dolor de cabeza que facer vinilos, tamén Xa. cho digo. Si é Pero certo que iso. unha camiseta podes darlle un uso máis, vamos, que ten máis percepción de uso, non, que un vinilo. Sí, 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 sí. E bueno, as camisolas o que teñen de guai é que fas tamén un pouco de publicidade, non? Aínda que eu Claro, non son non o meu nome vai así na manga en pequeno, pero bueno, sempre che din: "Esa camisola de que é?" Entón dis ti: "Ah, de MJ", entón xa fas publicidade, non? De algunha maneira sí, axudas sí, sí, a sí. a difundir. E só dicir unha cousa, que o primeiro concerto que imos dar, co que imos inaugurar esta nova xira, vai ser o 26 de xaneiro na Sala Fundación en Melide. Así que anotade a data, e dicirvos que nada, que vou celebrar é unha xira, que é a xira 10º aniversario, no que vamos recuperar temas, pois como por exemplo Correría ao risco, que a xente dicíame: "Por que quitaches isto do directo, tal, non sei que". Vamos volver ao pop rock con moitísima forza, pero cun aire completamente renovado, e vai haber moitas sorpresas, vai haber o vello, pero vai haber o novo tamén, Novo. así que non faltedes. Pois animar a xente a participar, a asistir neste concerto, a compartir o seu contido, o seu material, a seguila en redes tamén. Como digo, eu deixareino na descripción para que poidades seguir. Tamén quedará
pois de seguro hai xente que agora entrou tarde, que mañá quedará subido este directo no YouTube e no iVoox, e nada, pola miña parte levamos creo que 1 hora e 45, e iso que eu tiña pensado para 1 hora, pero ao final estas cosas el directo Enróllome fóronse. con unha persiana. Non, home, e a min que me encanta enrollarme. Nada, darche as grazas por vir por aquí, porque a verdade, xa A digo, ti. tiña moitas ganas de traerte, e é unha aposta miña que ve tamén este ano poder traer a máis artistas, non? Ainda que xa o ano pasado, pois, viu xente como, bueno, Lisexia, Sofía Espiñeira, bueno, moita xente, non? Pois seguir traendo xente, agradecerche xo que viñeras por aquí, desexarche toda a sorte do mundo para este 2024 e nada, que aquí tamén tes as portas abertas pois para poder volver cando queiras e volver a facer unha segunda parte. Pois o dito, que moitísimas grazas e moitos parabéns polo traballo que fas, que facedes dende Orgullo Galego e moita forza para seguir tamén. Pois nada, pois deixoche marchar eso, novamente darche as grazas e xa digo, quedamos aí pendentes para facer unha nova charliña e, como digo, recomendar a xente, pois, seguila nas redes, sobre todo, se queredes estar ao tanto do seu día a día. Nada máis e, bueno, darche as grazas. Grazas a ti, veña, ata a próxima. Chao, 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 chao. chao. Vamos a ver, vou quitar o banner que sempre me queda aquí. Bueno, espero que vos gustase moito. Ao final estirouse un poquinho máis da conta, pero foi unha conversa moi interesante, moi enriquecedora. A min gustoume moito, aparte ten unha capacidade de comunicar bestial, a verdade é que é unha pasada, e nada, deixámolo aquí xa porque van ser as 11, só un par de cousas, a vindeira semana aínda non o podo anunciar, pero vamos ter un novo directo na que, digamos, aí o tema principal vai ser Ourense como concepto xeral dese directo. Vamos a preparar tamén unhas xornadas en Troido para falar nas próximas semanas, ata en Troido, continuando coas xornadas que fixemos o ano pasado e tamén no 2020, e seguimos aí traballando nestes directos. Tédelos todos no YouTube, no iVoox e algún xa no Spotify. E nada, se vos gusta este contido, pois animarvos a seguirnos, a suscribirse, a apoiarnos e bueno, espero que vos gustase. Eu espero este ano poder superar os 28 directos que se fixeron, 24, perdón, no 2023 e nada, aí seguiremos dándolle caña. Nada máis, deixámolo aquí, que se estou vendo agora, esas son as 11. Graciñas por todo e tede moi boa semana. Chao, graciñas.